Veña, imos a retomar a sesión. A pesar das poucas ganas que se perciben. Robos 2. É que modelo sano. Unha palabra. Os robos, modelo sano. Bueno, imos a retomar a sesión plenaria co punto 18 de robos, preguntas e interpelacións. E imos a dar comenzo ao primeiro dos robos. Donas, cabaleiros. O primeiro dos robos é un robo do Partido Socialista en relación coas demandas da veciñanza das vivendas do Grupo Cardenal Quiroga Palacios en Ponte Pedriña. Gonzalo. Boa tarde, compañeiras, compañeiros. O pasado 27 de xuño, pois fixemos unha visita ca Asociación de Veciños Sandra Prego no barro para comprobar in situ moitas deficiencias de mantemento nas zonas verde da contorna, así como no parque infantil da Praza León, non? Nos solicitamos a veciñenza, pois nos dixo que necesitaban outros elementos multixogos ali no parque, nos falaron das pistas polideportivas que se atopan tal como chegamos nas imaxes pois nun estado de abandono, incluso a ver se se pode arranxar o tema da red. Así mesmo nos falaron pois da zona verde. E por todo isto, polo que o Grupo Municipal Socialista de xeito non grosero, pois vamos a presentar ao pleno desta corporación o seguinte rogo: que o Goberno Municipal teña ben de atender as demandas indicadas pola veciñanza das vivendas do Grupo Cardenal Quiroga en Ponte Pedriña. Sí, boa tarde. O Grupo de Goberno está atendendo esas demandas. De feito, xa está preparado o expediente para levar a licitación a renovación de todo o parque da Praza de León, que entendo do que estás falando, Gonzalo. A pista polideportiva estáse mantendo. É certo que ten un certo deterioro, pero a única solución para ese deterioro é levantala e poñela de novo, e ahora mesmo non temos orzamento para iso. E o respecto da malla que rodea esa pista polideportiva reforzouse xa con outra capa de malla moito máis fina para evitar que neste caso os elementos da chave poderán sair hasta a rúa. En definitiva, que se están atendendo as demandas xa. O seguinte robo é un robo tamén do Partido Socialista sobre o aparcadero en superficie do Parque Eugenio Granel. Sí, esta terceira vez neste mandato pois que denunciamos pois a situación que se atopa pois o aparcadeiro en superficie pois situado a carón do Parque Eugenio Granel, pois está cheo de fochancas e con unha falta de mantemento evidente, segundo pois pode apreciar nas imaxes que achegamos, non? Así mesmo pois sinalar que neste aparcadoiro non hai luminarias e o crecemento das árbores impide que os puntos de luz existentes na rúa da contorna sexan suficientes, non? Sobre todo pois eso, atopándonos con problemas de visibilidade que xunto co mal estado do firme pois xa provocaron distintas caídas e pequenos accidentes, non? Por outra banda tamén, na mesma visita que fixemos o Grupo Cardenal Quiroga Palacios, pois hai un aparcadoiro de borde con capacidade para máis de 100 vehículos e que realmente pois que carece dun mantemento pois axeitado. Polo que solicitamos para este Goberno pois que preocupe polo estado destes aparcadoiros en superficie e xa como dicimos antes, é a terceira vez pois que vimos con isto e se inicie realmente pois os procedementos oportunos para condicionalos e mantelos nunhas mínimas condicións para todos os usuarios e usuarias, non? Grazas. Ben, as queixas do aparcamento do próximo ao Parque Eugenio Granel son anteriores. Hai algunha labor de mantemento feita e tomamos nota para intentar modificar e reparar aqueles déficits existentes na actualidade. O seguinte robo é do Partido Popular para o estudo de execución dun sistema de iluminación para o Parque do Pozo da Neve en Meixón Frío. Sí. Grazas. Sí, María. Grazas, alcalde. Boa tarde. Solicitamos a través do presente rogo que para ser breve, o texto xa o teñen completo, que se estude a posibilidade de instalar algúns puntos de luz que permitan mellorar tanto a estancia das persoas usuarias como a percepción de seguridade no Parque Público do Pozo da Neve, no que hai un área recreativa en Meixón Frío, e que se considere así mesmo a colocación dun panel informativo sobre a historia deste enclave en algún lugar visible no parque. Moitas grazas, máis nada.
Gracias a ti, María. Xan, a túa quenda. O proxecto lumeado xa se está facendo e incorporaremos o do panel, entón. Hai un rogo do BNG para incluir nos orzamentos, a nota ten que estar mal porque aquí me figura 20.196, supone será 2019, a reurbanización e humanización das avenidas de Salamanca e Coimbra e da rúa de Oviedo e Praza de Ultreia. Por aquí. Si, vendo que se trata de dar conta pois eso dunha serie de queixas que recibimos da veciñanza destas rúas a respecto pois dos problemas que hai no barrio importantes, non? Uns deles os máis importantes son os de accesibilidade, como ben se sabe, pois as rúas de Ultreia e de Oviedo só se pode ir mediante escaleiras. A verdade é que aí hai moita poboación maior, simplemente na rúa de Oviedo pois hai sobre 75 vivendas, deberíase de buscar a maneira de que se puidese acceder pois calquera persoa que teña un problema ou mesmo unha ambulancia que puidese pasar até ali. Hai que mirar o que pasa con fugas de auga que hai nalgúnas beirarrúas da zona, e hai tamén un problema cando, pois, ademais esta avenida de Coimbra que sufriu, pois hai ben pouco obras, pois volve a ter fochancas, volve a ter carencias de pintura nos pasos de peóns, e hai un problema que eu creo que é grave, que hai simplemente unha beirarrúa, porque unha se eliminou, e esa beirarrúa é a verdade moi estreita e con moitísimas lousas levantadas. Xa houve varias persoas que nos dixeron que tiveran caídas justamente nesta zona. É unha zona, e por eso de aí, sobre todo, o rogo, é que se faga un proxecto xeral de reurbanización, de humanización, de ordenación do tráfico, porque desde que hai o corte ao Xoán 23, esta zona soporta unha densidade de tráfico altísima, e que fai, ademais, que haxa zonas onde, no horario de entrada e saída dos colexios, cada quen aparque donde pode, que non haxa sitio nas beirarrúas, e logo, ao final, acabase derivando un tráfico enorme para, justamente, a rúa de detrás entre o Burgo e xornalismo e filoloxía, e esa rúa non está preparada, unha rúa onde hai dobre sentido, aparcamento e tal, non está preparada para o tráfico que está pasando nestes momentos polo lugar, co cal entendemos que toda a zona vai sufrir unha deterioración clara, unida pois ao abandono en que está o parque infantil. Así que entendemos que se debería de facer un proxecto xeral, algo, para que nos orzamentos de 2019 desde logo haxa un proxecto importante, fondo de actuación nunha zona que está aí a beiriña do centro, e que a verdade é que ten un estado en que hai que se pode mellorar, non, como se di, bastante. Jorge. Bueno, todo o entorno de Xoán 23 xa está contemplado, xa estaba nos fondos EDUS e puxo un estudio integral de todo ese entorno para reacondicionar, humanizar esa autopista que chegaba hasta o centro da cidade, por así decirlo, de cando se fixo o estudio de detalle de Vite con esos 4 carriles, para humanizarlo e darlle un carácter peonil, tendo en conta que perdeu ese carácter de canalizador de tráfico ata o centro da cidade. Por lo tanto, sí que hai esa partida para dotar para poder facer ese estudio integral de todo o que ten que ver con Xoán 23, e simultaneamente estamos traballando desde o Departamento de Planeamento para poder facer 2 estudios de detalle xa inmediatamente, que serían tanto o da Rúa do Oviedo, que ahora mismo, tal e como decías, é imposible a accesibilidade, e é unha obriga que temos como Concello dotar de accesibilidade a esa rúa, e tamén a varios dos portais de Ultreia. Mentras tanto, e así está xa mans do Departamento de Mantemento, xa se reuniu Rafa Peña cos veciños para poder asumir algunhas pequenas obras de mellora de accesibilidade no entorno da rúa Ultreia. Somos conscientes da necesidade de mellorar a accesibilidade en todo este entorno, con ese plantexamento global de todo o entorno do Xoán 23, e despois con estes 2 estudios de detalle, e todo iso debería ir acompañado pois unha mellora de todo o barrio. Había orzamento para 2018 con esa partida, e pola nosa parte, bueno, pois en función de como se podan habilitar os fondos e o orzamento para 2019, ver a posibilidade de ir incluindo xa algunha proposta de humanización ou urbanización parcial nestos entornos. O seguinte é un rogo do BNG para garantir o cuidado e protección das aves introducidas no estanque do auditorio de Galicia. Goretti. Ben, pois isto tamén é unha queixa reiterada. A verdade é que son numerosas as ocasións en que hai distintas persoas e colectivos mesmos que se preocupan polo estado en que está todo o contorno do auditorio do estanque. Está ademais sempre con moitísima porcallada, está sempre con moitísimo lixo, e ao final ali tamén hai esas aves, non, que están ali, e que a verdade é que viven nunha situación, como se di, de estrés, de tensión absoluta, e de feito houbo moitas delas que
morreron de maneira traumática nos últimos tempos, moitas delas pois mesmo con feridas importantes, e parece que hai, non sei, que non hai suficiente compromiso por parte do Concello para intentar solucionar este problema. O lóxico aquí, eu desde logo creo que esa sería a recomendación, é que houbese fose os animais que colonizasen libremente estas augas, única e exclusivamente, e non outros animais. Igual ese non é o sitio, e igual deberían de ir a outro lugar, igual deberían estar estas aves, se non hai un cuidado, se non hai unha responsabilización deles, igual deberían estar nun centro simplemente de cuidado de animais, e non hai, pero o senón, a verdade é que no estado en que están son moitísimas as ocasións en que hai moitísimas queixas, tanto porque persecucións por parte de cans, de outros animais, a verdade é que é unha situación continua, e ademais sobre todo de estar nun ambiente que non é o máis apropiado, non é o máis acaído. Noa. Xa se tomaron nese momento algunhas medidas que sí que afectaban, como o tema da cuestión dos cans, por exemplo, que atacaban a estas aves que estaban no auditorio. O problema é que sendo a solución sacalas de aí, non hai ningún sitio adecuado para que estén, e aquelas que corrían maior risco, que eran as aves máis pequenas, porque conviven ademais especies moi diferentes, algunhas son moi territoriais e atacan as pequenas, trasladáronse a un santuario, pero o resto é complicado pola situación tamén de desborde na que se atopan moitos dos santuarios que hai. Tratouse tamén, constame que Parques tamén puxo sinais co tema dos cans para que non entraran na zona, que tamén había moitos donos despreocupados que deixaban entrar os cans na zona onde están, na zona do estanque onde están estas aves, e nada, realmente que creo que nunca deberon poñerse ali estes animais. Pero insisto, e incluso a veces non ten que ver con cans, sino con outros animais do río que atacan estas aves. O seguinte rogo é do BNG para analizar as causas e os danos producidos pola vertedura ao río Sar no tramo seguinte á piscina municipal, adoptar as medidas necesarias. Sí, moitas grazas. Bueno, o rogo é moi simple, non? Que se estude se houve algunha vinculación ou non a respecto da piscina municipal de Sar con ese verquido, non? Hai un verquido que produciu escuma, que, bueno, visualmente tivo unha afectación non pequena, que se produciu inmediatamente despois da piscina municipal de Sar, non? Entón, nos entendemos que o Concello debería, polo menos, indagar se é unha casualidade ou tivo que ver algo a piscina, e para telo en conta futuro, non? Chan. Estamos facendo controles desde hai tempo nesa zona, e foi gracias a esos tamén que se detectou, por exemplo, unha conexión incorrecta da escola infantil que había en Fontiñas da súa rede, da súa rede fecais, estaba conectada á rede de pluviais, non á rede de fecais. Bueno, eso corrixiuse, tamén había unha mala ubicación da compactadora que está no paso inferior da central, que cando a limpaban tamén descargaban a rede pluviais, tamén se corrixiu eso. Quero dicir, non teño aínda ningún dato sobre ese verquido, pero sí que é unha zona que recoñecemos como sensible, e a empresa concesionaria mantén unha vigilancia frecuente para detectar este tipo de fallos. O seguinte rogo do Partido Popular para a mellora na xestión dos programas de conciliación. Maite. Hola, boa tarde. Bueno, dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos expoñer que dende fai varios anos, como é coñecido, o Concello de Santiago ven organizando distintos programas municipais durante os períodos de vacaciones de Nadal, Semana Santa e Verán, tomando como referencia 2 colexios nos que se desenvolven as actividades para axudar a conciliación familiar e laboral durante o tempo no que cesa o curso escolar. Na edición deste verán houve un notable retraso na organización e tramitación do programa, o que levou a ter unha sesión urxente e extraordinaria da Xunta de Goberno o pasado 18 de xuño para adxudicar este servizo. A demora nesta tramitación fixo que a Federación de Asociacións de Nais e Pais do Alumnado de Centros Públicos do Concello criticara públicamente esta convocatoria pola súa mala organización, a tardanza en coñecer a listaxe de admitidos, o custo do servizo, a empresa prestataria e a escaseza da oferta.
ou incluir únicamente 2 colexios e non contemplar o servizo para o mes de agosto. Por este motivo, para tratar de paliar a situación, a propia FAMPA decidiu organizar 2 campamentos propios nos colexios de Roxos e Lavacolla. A deficiente actuación do Goberno municipal e as súas consecuencias neste tema non son facilmente comprensibles. Se temos en conta, ademais, que dende novembro de 2016 ven ignorando un acordo plenario nos que se sinalaba a necesidade de convocar un concurso integral para os 3 períodos de vacacións, Nadal, Semana Santa e Verán, cun maior número de actividades, reducción das cuotas dos custos familiares e maior descentralización, incorporando zonas como Roxos ou a Lavacolla. Ante esta situación, dende este Grupo Municipal Popular, imos a reiterar o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano do Concello se mellore a coordinación e xestión do programa de conciliación e que se atenda o acordo adoptado no ano 2016 para unificarlo nun único concurso para os 3 períodos de Nadal, Semana Santa e Verán, anticipando, sobre todo, a súa tramitación coa antelación suficiente para dar resposta ás necesidades e demandas das persoas usuarias. Moitas grazas. Manolo. Bueno, sobre a exposición de motivos tería matices que comentar, pero non é necesario. Cumpliremos estrictamente a proposta que faz no rogo e agradezo moito a iniciativa. E o último rogo do Partido Popular para a sinalización de lugares de interese na cidade. Teresa. Boas tardes, alcalde, compañeiros. Vamos a ver, temos varias iniciativas xa presentadas baixo a forma de rogo para tratar de interesar o Goberno por la necesidade de mellorar a señalización da cidade dunha maneira especial no contorno da catedral. Algúnas delas foron en xaneiro de 2016, que aludíamos aos problemas coa sinalización do novo Centro Internacional de Acollida de Peregrinos desde as rúas do Vilar e Fonseca. Nese mesmo ano, en novembro, a reposición do cartel informativo retirado na rúa Travesa de Fonseca. E tamén un rogo xenérico presentado en setembro de 2017 para que se sinalizaran os lugares de interese para visitantes, volvendo a citar o Centro de Acollida de Peregrinos e as estacións de autobuses e ferroviaria. As respostas dadas en todos estes casos apenas tiveron resultado práctico, baixo 2 reiteradas fórmulas empregadas por este Goberno de tomamos nota ou atendemos o rogo. Así, os distintos conselleiros foron saindo do paso sen que a día de hoxe se materializase a maior parte das cuestións expostas. En todo o tempo transcurrido, apenas se instalou unha indicación do Centro Internacional de Acollida de Peregrinos que sigue a precisar unha mellor sinalización. O cartel da Rúa Travesa de Fonseca, cos parafusos no chan, segue a espera da súa reposición pasado 1 ano e medio. E a sinalización dos principales lugares de interese para os visitantes segue agardando o chamado Plan de Sinalización Ambicioso que, ao parecer, xa estaba a elaborar o Goberno hai 10 meses. Mentres tanto, moitas persoas que nos visitan e gran parte da veciñanza siguen botando en falta unha sinalización que lle informe dos lugares e centros de servicios de forma especial nos arredores da catedral como centro neurálxico da cidade histórica e do turismo na actualidade. Unha carencia a que hai que sumar últimamente novas baixas como cartel indicador dos baños públicos que desapareceu no tramo final do camiño preto do Arco de Xelmírez. Pero nós, este grupo inaccesible o desalento, ante todo isto, facemos o seguinte rogo: que se proceda coa maior urxencia posible a mellora e reposición dos elementos informativos nos puntos máis transitados da cidade, cunha especial atención aos arredores da catedral, para indicar os principais destinos que poidan demandar os visitantes, entre eles o Centro Internacional de Acollida de Peregrinos, as estacións de tren e de autobuses e os aseos públicos. Moitas gracias. Marta. Sí. Bueno, moi brevemente, efectivamente, como xa apuntamos en algún pleno anterior, compartimos coa representante do Partido Popular
a importancia da reposición da sinalización e da importancia da sinalización turística da cidade. Efectivamente, no ano 2016 este goberno levou a cabo algunhas accións puntuais nas que se corrixiron deficiencias na sinalización motivadas por os traslados e cambios de ubicación, incluído o cambio de ubicación da oficina de acollida ao peregrino. E dende o grupo de goberno consideramos que máis alá de facer esas pequenas actuacións, efectivamente sería máis interesante levar a cabo un plan de sinalización máis estructural, máis ambicioso, máis amplio para os vindeiros anos e non mediadamente pensando no ano santo. En este momento actualmente temos un grupo de traballo composto por persoal técnico do Concello, do Consorcio e de Incolsa, que está traballando nunha diagnose precisa e entendemos que ese é o paso previo para poder levar a cabo este plan máis ambicioso de sinalización. Agardemos poder darlle un acelerón a esa diagnose e poder cumprir con este rogo. Moitas grazas. Pasaríamos agora ás preguntas. As primeiras tres son do Partido Popular e a primeira ten que ver sobre o dispositivo de tráfico activado para facilitar o acceso ao Festival O Son do Camiño. Doutor, boas tardes, apreciados compañeiros. Durante os pasados días 28, 29 e 30 de junio se celebrou en Santiago el Festival O Son do Camiño, promovido por la Junta de Galicia, que reunió unas 30.000 personas aproximadamente en el recinto del Monte del Gozo. Fue un evento de gran trascendencia, con un fuerte impacto en la imagen de la economía local, que benefició sobre todo al sector servicios y de una forma muy especial a la hostelería, que rondó la plena ocupación. Aunque apenas se oyeron críticas para los aspectos organizativos del festival, hubo muchas quejas en lo tocante a la organización de la movilidad y del acceso al recinto del Monte del Gozo. Las dificultades se manifestaron ya en el primer día, con notables demoras en la frecuencia de los autobuses lanzadera, pero sobre todo se manifestaron con más intensidad y su mayor momento de complicación fue en el momento de la clausura, el sábado de madrugada, donde se anuló el servicio de autobuses para regresar desde el recinto al centro de la ciudad. No se comprende cómo, conociendo la celebración del festival con varios meses de antelación, la organización de un dispositivo de tráfico falló de esta forma y, como en otras cuestiones, no se hizo un control y una limitación rigurosa para evitar la acumulación de vehículos privados en los accesos al recinto. Una circunstancia que fue advertida desde el primer momento, incluso por la alcaldesa accidental, como uno de los principales motivos de las dificultades del correcto funcionamiento de los buses lanzaderas dispuestos para facilitar el acceso desde el aparcamiento disuasorio habilitado en las inmediaciones del Estado de San Lázaro. A la vista de las incidencias producidas y de los contratiempos ocasionados a las personas asistentes, que menoscaban la experiencia y la buena imagen de un certamen de gran interés para la ciudad, formulamos la siguiente pregunta. Que responsable político del Concello organizou, dirixiu ou supervisou o dispositivo de tráfico para ordear o acceso ao Monte do Gozo e por que motivo non se realizou antes, durante e despois dos concertos un control rigoroso e unha limitación do tránsito de vehículos privados no principal acceso ao Monte do Gozo desde o Estadio de San Lázaro? Moitas gracias. San. Ben, o dispositivo para xestionar todo relacionado con estes 3 días de evento fundamentouse na constitución dun grupo de coordinación instalado no posto de mando avanzado no recinto do Monte do Gozo, que era propiedade, que estaba ubicado no camión da Axencia Galega de Seguridade, da Xega. Aí estuveron reunidos permanentemente durante os 3 días do concerto representantes da Garda Civil, Corpo Nacional de Policía, bombeiros, Policía Local, Protección Civil, Seguridade Privada contratada para o evento, membros da organización e representantes da Cruz Vermella. Todo relacionado ca xestión preva, que preguntas, desenvolveuse durante 4 xuntanzas colectivas que se fixeron durante os meses de maio e xuño, máis multitude, e cando digo multitude non é unha hipérbole, de xuntanzas bilaterais ao longo destes 2 meses, a parte de manter sempre unha interlocución permanente coa empresa organizadora e cos seus responsables de seguridade. E permita que lle diga, curiosamente, a única entidade que non participou en ningunha destas xuntanzas e da que non tuvemos noticias até a mañán do evento foi a entidade promotora, a Xunta de Galicia. Sírvalle como mostra o feito de que para poder instalar o posto avanzado
o posto de mando avanzado da Xega, que, como ben saben, é unha entidade da Xunta de Galicia dentro do recinto do Monte de Gozo, que é un recinto da Xunta de Galicia, tivo que facer a solicitud especificamente o Concello de Santiago, porque a Xunta nin se lle viu, nin se lle esperou nese momento. Ben, o dispositivo de tráfico discutiuse, negociouse e acordouse nesas xuntanzas de planificación. Eu creo que o Concello, e particularmente a empresa municipal Tusa, realizaron un importante esforzo para reforzar este servicio de transporte público a Monte Gozo para atender esas necesidades. Ademais do reforzo das liñas habituais que chegan ata o Monte do Gozo, habilitamos un servicio de autobuses lanzadeira desde as 12 do xoves 28 de xuño hasta as 2 do mediodía do domingo 1 de xullo, con parada propia no aparcadoiro de San Lázaro, que era o espazo reservado para vehículos, xa que tamén hai que sinalar o recinto da Xunta de Galicia Monte Gozo non dispón de aparcadoiro propio. Ben, este servicio funciona con normalidade desde o xoves de noite ata a noite do sábado ao domingo. Nesta última xornada o servicio estivo operativo e funcionando hasta as 3:30 da mañán. A esa hora rexístrase por saída de golpe de todas as persoas do recinto unha gran concentración de persoas, e Tusa habilita 26 autobuses para atender e axilizar este operativo. Ás 4:45 dese domingo convocas unha xuntanza de urxencia do posto avanzado de mando, e nesa xuntanza a Policía Nacional solicitou a suspensión do servicio de autobuses para evitar problemas de seguridade derivados da aglomeración de persoas nun punto concreto do recinto. Nos, a través do noso xerente, ofrecemos a posibilidade de que estes autobuses empezaran a circular de maneira gratuita, porque eso evidentemente axiliza moitísimo ese funcionamento, e xa tiñamos dispostos 12 autobuses ali para empezar a cargar xa as primeiras 1.200 persoas. Aínda así, a Policía Nacional mantivo a súa postura, que foi aceptada por resto das partes, e suspendeu o servicio. Isto foi o que pasou. Eu creo que o dispositivo funcionou correctamente dentro do que é unha aglomeración de casi 30.000 persoas, e efectivamente esas cuestións de seguridade se mantiveron algunhas reunións posteriores ao evento para coordenar e estudar como se pode mellorar ese servicio, pero en ninguna maneira acepto que eso se considere, non sei, un fracaso. O servicio funcionou ata que o Concello lle permitiron que funcionara. Grazas. Sí, Claudio. Moi brevemente, vamos a ver, que o servicio non funcionou está claro porque a xente tuvo que baixar andando, e cando a policía, según as referencias que eu teño, cando a policía di hai que parar isto, é porque, según me din, estaba en peligro a seguridade dos propios conductores, había violencia nos autobuses, había xente, e que non se pode pretender que baixen 2.000 persoas e que pretendan cobrarse con billetes de 20 euros. Entón, penso que hubo unha grave descoordinación en el sentido de que había medidas que había que haber tomado. Si tú haces una circulación en un solo sentido y la gente tiene que subir y bajar los autobuses por el mismo sitio que está colapsado, se acaba colapsando. Entonces, simplemente a fin de evitar nuevos problemas en los próximos y cercanos eventos como el de Ricky Martin que va a haber, pues yo creo que hay que aprender un poquito lo que ha pasado y establecer un sistema circular de autobús en vez de subida y bajada por el mismo camino puede ser una solución, y quizás hablando con la organización, ya que sois el gobierno los que tenéis que hacer, pues a lo mejor, no sé, con las propias pulseras que habiliten la entrada, con establecer un servicio de autobús gratuito desde el principio, negociando con la organización un pago simbólico o que compense al Concello de los gastos que haya. Yo creo que pueden ser medidas que faciliten el que no vuelva a pasar esto, porque ha pasado, la planificación falló, ha pasado, pues como vuelve a haber eventos y va a haber muchos cada vez de aquí al Año Santo, pues quizás sea bueno el intentar mejorar esto, nada más. Xan, nada, moi ben. Pasamos á seguinte pregunta, que é unha pregunta oral do Partido Popular sobre as autorizacións de conexión á rede de iluminación municipal para actos en espazos públicos. Alejandro. Gracias, alcalde. Suele ser habitual que cuando las entidades solicitan la ocupación del dominio público, soliciten también de una manera accesoria la conexión a la red eléctrica. Lo que sucede es que desde el año 2014 esas solicitudes se vienen denegando, normalmente se deniegan,
por una razón, porque bueno, pues existe un informe técnico que advierte que el ayuntamiento no está autorizado, valga la redundancia, para autorizar esa conexión, ¿no? Y que eso le corresponde a las empresas distribuidoras. Esta ha sido más o menos la práctica habitual desde el año 2014, ya digo, como consecuencia de una normativa y como consecuencia de un informe técnico. Lo que sucede es que hemos visto que hay algunos casos en los que sí se concede esa autorización de conexión, claro, y en esos casos en el expediente no figura el informe técnico, se omite. Queríamos saber, señor Duro, más o menos qué porcentaje de casos se autoriza, en qué porcentaje de casos se deniega y sobre todo cuál es el motivo por el cual en unos casos se autoriza y en otros casos se deniega y por qué se autoriza en contra de un informe técnico o omitiendo el mismo, nada más. Ben, ao respecto do número de incidencias que mete, bueno, decía antes, de peticións denegadas e aprobadas desde hai 3 anos, non teño ainda os datos, pois leva o seu tempo recopilalos, farichos chegar por escrito, ningún problema, pero ben sabes que compartimos responsabilidades, a petición de puntos de luz é unha constante, e efectivamente hai un informe técnico que denegaba esa posibilidade de conectar a rede de alumeado público. Nós non facemos iso. Nos o que facemos é instalar caixas, se dá de alta un contrato con Fenosa e suministra directamente Fenosa a luz. Non usamos a rede de alumeado a través das súas, non me acordo, foixeme agora o nome técnico das caixas de conexións, porque tampouco permite a legalidade. E cando non é posible, por non ter esas caixas, que ahora mesmo tiñamos en 8 de marzo, hai na Quintana e no Toural, e hai no Obradoiro, se suministran grupos electróxenos. Pero non hai conexións á caixa de alumeado. Cando se dan e cando se rexeitan? Normalmente se dan sempre que pide unha asociación para un acto seu. Cando se denegan? Pois normalmente cando pide algunha empresa para algunha actividade publicitaria ou de promoción de marca, fundamentalmente, pero datos máis precisos fareichos chegar por escrito. Pero en todo caso está en condiciones de asegurar que el criterio es homogéneo. Logo, a seguinte pregunta é do Partido Popular sobre o cesamento de voluntarias responsables en refugio de animales de Bando. Bueno, la verdad es que esta es una pregunta que no me gusta mucho tener que hacer. Al menos 2 voluntarias responsables recibieron el 20 de junio una comunicación de la directora del refugio en las que les cesaba como voluntarias responsables sin dar ninguna explicación. Bueno, el correo que reciben tiene 5 líneas y les viene a decir que no tiene su confianza y que les da de baja como voluntarias responsables sin mucha más explicación. Les dice también que si quieren más información, pues que tienen que subir al centro a recibir esas explicaciones o por vía telefónica, cuando esas voluntarias responsables subían todas las semanas una tarde al refugio. Entonces la directora llevaba apenas 2 meses y además envía el mismo texto a 2 personas distintas, lo cual es sorprendente, ¿no? Una de esas 2 personas le contesta un correo bastante extenso que no puedo leer porque no da tiempo, pero en el que le va explicando pues que no tiene ningún dato para que le diga eso, que incluso ha hablado con ella en algunas ocasiones y preguntándole si tenía alguna queja y le ha dicho que no, que incluso les había propuesto que subieran separadas en 2 tardes distintas para que fueran atendidos más perros, que no tiene constancia ni de los trabajadores ni de los voluntarios de ninguna queja, que ha mantenido una relación cordial con todo el mundo. Bueno, un correo bastante extenso que ya, como yo digo, no puedo leer. Y la respuesta que reciben es: disculpa por tardar en responder, correo recibido correctamente, pero se mantiene la decisión tomada. Ciertamente el refugio viene de una historia no sé, de malas relaciones, diría yo. Y yo creo que todas las personas que estamos implicadas en el patronato esperábamos, y creo que la concejala también, y muchas veces me lo dijo, hay que buscar una persona con mano izquierda, esperábamos un tiempo nuevo, un tiempo más, digamos, de colaboración.
Y la verdad es que cuando me contaron esto, pues dije, estamos otra vez en el tiempo viejo. Entonces, bueno, mi pregunta es, ojalá estemos a tiempo de atajarlo, de atajar esto, de que realmente ese tiempo nuevo que todos soñábamos para el refugio, pues que empiece. Entonces yo lo que pregunto es si teníais conocimiento de que esto estaba pasando. Yo entiendo que la directora es autónoma, pero también entiendo que el presidente del patronato es el alcalde y la vicepresidenta es la concejala. Entonces, si teníais conocimiento y si tenéis previsto hacer algo a este respecto. A mayores, desde que recibí registré la pregunta, en nuestro grupo, no sé si los demás grupos, hemos recibido un escrito de quejas de voluntarios y padrinos. Bastante extenso, bueno, de 13 páginas que casi no he podido leer. Entonces, bueno, la pregunta es, a ver si somos capaces y qué vamos a hacer para reconducir esto y no dar una mala imagen de algo que tiene que ser, en mi opinión, positivo para esta ciudad. Nada más. No. Bueno, como ben dixeches, é a dirección a que ten a obriga por estatutos entre as súas múltiples atribucións de facer cumplir as normas, non? Eu, a verdad, cando saltou este tema falei con ela porque, bueno, estiven de directora accidental como la alcaldesa durante un tempo e constame que ela en todo momento se propuxo a explicarlle cal eran as situacións, que non quería explicarlle por escrito, e eu entendo polas cousas que contou que hasta certo punto pareceme lóxico e tampouco vou do traslado aquí do que a directora me explicou, pero é dicir, entendo que o tipo de actitudes das que ela me fixo saber constame bueno, pues un tipo de actitudes que veñen afectando o correcto funcionamento do refuxio dende fai moito tempo por parte sempre das mesmas persoas. E, bueno, en todo caso, elas poden seguir subindo como voluntarias. A cuestión é que non teñen chaves do refuxio ou non poden acceder a espacios que antes podían acceder porque se deron situacións que a directora entendía que non podían pasar. Eu sí que teño petición da directora, insisto, que creo que en todo momento estuvo disposta a falar con elas, da mesma maneira que estaría disposta a falar contigo se te tuveras posto en contacto con ela para explicarche esta situación. E eu creo que, como temos ademais un padroado agora en breve, pois é bo que ela veña e que explique as causas destas e posiblemente de outros problemas máis que hai. Tamén teño a queixa esta das 13 páxinas, tamén teño escritos eu que deixei no refuxo por cuestións de conducta que consideraba que eran graves contra traballadores e contra outros voluntarios e, bueno, eu que non percibo que volvamos a los tiempos oscuros donde se votaban voluntarios e logo había que volver a readmitilos, sino que penso que neste caso ademais está xustificado e creo que neste caso ademais tuveron tempo dabondo para cambiar determinados comportamentos. Pero insisto, no padroado eu creo que temos que dar boa e que la de conta dos motivos polos que decide cesalas como voluntarias responsables e insisto que siguen subindo como voluntarias. Me parece bien que dé cuenta en el patronato, pero creo que a las primeras personas que les tiene que dar cuenta es a las interesadas. Si esas interesadas subían todas las semanas, creo que debía de haber hablado con ellas. Pero bueno, ya nos contarán el patronato y ya veremos, a ver, nada más. A mí non me consta que suberon todas as semanas e sí que me consta que de maneira oral falou moitas veces con elas e dixolle que, por favor, que se acercaran en calquer momento, que ela lle daba explicacións dos motivos que ela, por unha cuestión de discreción e porque non anduveran por aí circulando, non llas plantexou nese momento nese correo por escrito, nada máis. Seguinte pregunta do BNG sobre a publicación do listado trimestral de contactos menores. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Realmente xa falamos tanto aquí o compañeiro Manuel do Partido Popular como a min nun punto anterior sobre isto, non? O 9 de marzo pois entrou en vigor, como todos e todas saben, a nova lei de contratos do sector público e no seu artigo 118 en materia de transparencia, pois o que conclúe é que as administracións públicas, neste caso este Concello, deben publicar
con carácter como máximo trimestral pois os contratos menores, non? Como comentábamos no punto anterior, pois o último que está publicado e accesible pois é de principios do mes de marzo, non? Por lo tanto, o que preguntamos é cando se pensan facer públicos eses contratos. Boa tarde a todos de novo. A nova lei de contratos mudou a forma e o contido do que se teñen que publicar nos contratos menores. Antes publicábase un decreto, unha relación contable, con unha información contable, solíase publicar varias por semana en función da súa aprobación, e agora hai que incluir novos datos que non son datos que se teñan desde un punto de vista de xestión económica. Para publicar esa información sería preciso unha administración electrónica da que aínda non contamos no Concello de Santiago, un xestor de expedientes que, como sabedes, pois estáse implantando na actualidade, non? Coa nova lei de contratos, por dicir algúns dos datos que é imposible xestionar desde xestión económica, tampouco sería xestión económica nin servizos económicos nin intervención, órgano competente, que a nova lei órgano competente é Secretaría, pero hai datos como a duración do contrato, a data de finalización, o número de licitadores, que ainda que sean contratos menores, pois ás veces pídense diferentes ofertas, licitadores participantes, que son datos que normalmente se xestionan de forma automática a través dun xestor de expedientes, pero acontecen naquelas administracións que non están no século XIX como esta, non? Realizáronse efectivamente, agora tense que publicar como máximo cada 3 meses, realizáronse diferentes reunións con Secretaría Informática e Contratación, no que se chegou á conclusión que o actual xestor de expedientes que ten o Concello de Santiago, o AUPAC, é imposible xestionar esa información e trasladar esa información de forma automática. Estánse buscando fórmulas para facelo que son máis propias do século XIX, non? De momento, mentras non estea implantado o proceso ambicioso que se ten da administración electrónica, 1,5 millón de euros que está agora mesmo en implantación. Non é un consuelo, pero falando con outras administracións, é unha situación que lamentablemente nos atopamos diferentes concellos no que non están modernizados na administración electrónica, non? Somos bastantes, lamentablemente. Eu supoño tamén que esta é a mesma razón pola que o Concello de Pontevedra non ten publicada ningún contrato menor no ano 2018. Pero, como decía antes, estamos neso, buscaremos algunha forma que, aínda que non sexa automática, sí que permita publicitar esa información. Sí, nada, igual non me entendeu ben a pregunta, non? Cando queira preguntar sobre o Concello de Pontevedra, non se preocupe que xa preguntarei ali, non? Eu o que preguntaba é que vai con 4 meses de retraso, si vamos a pasar do medio ano de retraso, non? Porque si non pode ser con o novo sistema que costa 1,5 millón de euros, pois que sexa co vello sistema co que polo menos os grupos da oposición que temos unha función de fiscalización podíamos acceder aos contratos, non? Porque agora o que temos é a nada, non? Entonces, polo menos, mentras tanto, pois que se manteña o sistema que se viña empregando ata agora, polo menos de acceso. Bueno, lamento que a miña resposta non fora a que se esperaba. A verdade é que utilicei casi 3 minutos, dos cales só medio segundo foi do Concello de Pontevedra para contextualizar que non é un caso excepcional do Concello de Santiago, non? De todas formas, estou de acordo, xa dicen que buscaremos algunha fórmula para publicitar esa información, aínda que non o podamos facer de forma automática, pero quería explicar o motivo do retraso. A seguinte pregunta e a última é do BNG en relación coa ampliación de Beira Rúa e uso de panel de obra na Praza de Galicia. Ben, refires esta pregunta a unha cuestión que sufrimos todo o mundo, que vemos en plena Praza de Galiza hai unhas obras que invaden, lóxicamente, porque é necesario unha parte da Beira Rúa, e faise unha ampliación de madeira que entendemos que é absolutamente insuficiente para a cantidade de persoas que van ali, ademais nunha zona onde hai unha parada de autobús, onde paran moitos buses, os buses tamén que van ao aeroporto, moitas persoas que van con maletas, con mochilas. A verdade
verdade que é un lugar en que é absolutamente insuficiente. Entón, hai previsións para ampliar esta beirarrúa, cando se vai facer, porque entendemos que deixala así durante semanas iso non se pode manter, non? Ao mesmo tempo, queremos aproveitar para incidir nunha cuestión que xa no seu día trouxeramos a este pleno en maio de 2016 e que parecía que ia ser atendida, que era a necesidade de que haxa paneis de comunicación social, que neste concello en amplísimas zonas non ten absolutamente nada, e un deles pois justamente na zona centro, e podense usar, como é lóxico, pois os paneis de obras justamente como eses soportes para a comunicación social. Entón queremos saber se teñen pensado facer isto ou se ao final pois non sei, se van dedicar algún outro espazo a eses paneis de comunicación social. Ben, en principio non hai previsión para ampliar, para engadir máis beirarrúa, porque, como ben sabedes, aínda que é certo que a acumulación de xente importante ali, pero tamén hai acumulación de autobuses e tráfico, entón, canto máis amplíes a beirarrúa, menos espazo das a circulación desos autobuses e é bastante difícil de casar. E o respecto dos paneis informativos, efectivamente, tras a aprobación en pleno, o que se está traballando en unha modificación da ordenanza de ocupación de vía pública na que se incorpora un punto no artigo 36.4 letra F que di os promotores de obras habilitarán espazos específicos nos valados de protección das mesmas para a colocación de cartéis ou anuncios mediante paneis de 1,5 por 1 metros perfectamente identificados e no que deberá figurar en lugar visible o rótulo espazo destinados á comunicación social, porque sin o respaldo de ordenanza pues tampouco é tan sinxelo obrigarles a poñer ese panel, pero está previsto nesa modificación da ordenanza. Simplemente unha cuestión, eu entendo que sexa difícil de casar, pero debería de ter prioridade, non? Parece que é algo que defendemos aquí sempre, que tivese prioridade as persoas que van a pé cas mochilas e cas malas. Eu realmente estive indo estes días por ali bastante a distintas horas e aquelo que é un caos é justamente para a xente, entón manter esa situación aí eu pediríalle polo menos que se pensase, porque creo que é un erro non ampliar esa beirarrúa nestes momentos. Ao final a xente o que fai é baixar e andar por aí polas maletas. Eu te vin iso en plena Praza de Galicia, a andar, pois, claro, polo carril dos coches. Bueno, pasaríamos logo ao punto 19, o último do día, que toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais. A primeira delas é unha... Eu entendo que a moción do BNG respecto a cuestión da manada, e explico por qué, porque figuraba como moción, logo redirixiuse a unha declaración institucional incluída na orde do día e por razóns que hoxe se debatiu na Xunta de Portavoces volveu a presentarse como moción. Por lo tanto, na orden de prelación figuraba como moción tachada, convertida en declaración institucional, pero sí. Non, a verdade é que non os comparei. A verdadeiro texto que presentou por urxencia o BNG era diferente, a nos danos igual, pero é diferente. Da igual, Eu o digo porque, bueno, sí, pero todo tuvo que ver ca cuestión da declaración da moción en declaración institucional e do que hoxe debatimos. Eu o digo por unha orden do que aquí figura, non por entrar en cuestións. De feito, consultei antes ao secretario se era necesario votar urxencia, pero xa fora presentada previamente como moción, reconducida e voltar a presentarse como moción. Entón, empezaríamos pola moción para declarar persoas non gratas aos componentes da manada. Goretti. Ben, pois, moi boa tarde. Como xa foi aclarado inicialmente, esta moción tiña a intención de acabar sendo pois unha declaración institucional justamente para que todos o conxunto da corporación puidese facer unha declaración de rexeitamento que entendemos que é importante e que entendemos máis desde unha perspectiva simbólica dunha mensaxe ao conxunto da poboación que recolla ademais o sentir do movemento feminista, o sentir tamén de tantísimas
persoas, homes e mulleres, que se sentiron absolutamente indignados pois despois xustamente de que a Audiencia Provincial decidise poñer en liberdade os 5 agresores denominados como a manada dun caso que ben coñecemos tamén neste Concello, porque, como é ben sabido, pois asinamos unha declaración institucional hai meses tamén naquel caso pois sobre a sentenza, indicando pois o que significa, non? Eu quero aproveitar para agradecer o que foi pois inicialmente a intención de todos os grupos políticos de apoiar esta moción, que logo finalmente pois non puido ser. Quero insistir agora en por que das razóns de traer aquí esta moción nestes momentos, non? Nós entendemos desde o Bloque Nacionalista Galego que non podemos ficar única e exclusivamente en declaración de intencións desde a entidade local, que é, como é ben sabido, como se repite unha e outra vez, pois a máis próxima á poboación, ás veciñas e os veciños, e non facernos partícipe pois desta situación absolutamente de alarma e de rexeitamento social que toda a sociedade entende, non? É necesario que teñamos, eu creo que dar ese paso adiante de dicir temos que ter tolerancia cero con todo o que signifiquen agresións sexuais deste tipo e lanzar mensaxes claras de que todas, absolutamente o conxunto, neste caso das forzas políticas, o conxunto das institucións, non estamos dispostas a admitir, pero absolutamente ninguna só elemento de condescendencia con actitudes deste tipo. E é por iso que entendíamos que nos temos que facer parte dese clamor que existe na rúa a ese respecto, cunha declaración que, entendendo o que se pode pensar desde outras instancias que non lle compete ao Concello, tamén pode non competirlle ao Concello pois facerse solidarizarse con persoas que teñen ou poboacións que sofren unha catástrofe ou que teñen pois un problema determinado nunha guerra, e facémolo, non facémolo porque entendemos tamén que nada do que é humano non é alleo, e entendemos tamén nese caso que se trata de darlle unha mensaxe que sirva non única e exclusivamente neste caso para a muller que sufriu ao final esta agresión terrible, non única e exclusivamente para iso, senón tamén para lanzarlle unha mensaxe a todas as mulleres que se ven nas súas mesmas situacións e nun momento en que pois parece que hai pois unha situación clara e aberta e declarada de guerra explícita, cun comportamento dos membros da manada absolutamente terrible, porque durante todo este proceso non mostraron nin por un momento un chisco de arrepentimento, de petición de algún tipo de elemento de perdón nin nada polo estilo, senón ao revés, non intentaron ver iso como algo como o completamente normal e visto pois justamente dentro dun elemento que tiña que ver totalmente con un elemento que tiña que ver co consentimento non consentimento, como se un feito deste tipo puidese levar un consentimento aparellado. Lanzar esa mensaxe é algo absolutamente fundamental para nós, desde unha perspectiva, xa digo, simbólica, política, de trasladar esa mensaxe, adoptar ese acordo de persoas non gratas e facer ese traslado deste acordo plenario á representación legal da víctima para que saiba xustamente o apoio que ten. E é por iso, xa digo, que nós entendemos, solicitamos que todos os grupos se unan a esta moción de urxencia para declarar persoas non gratas aos componentes da manada e que se faga tamén exactamente igual como fixeron en moitos outros concellos e onde fixeron ademais por iniciativa de distintos grupos e por unanimidade das corporacións. E todo o mundo sabe, pois o caso tanto de Ourense, de Lugo, da Coruña, de Pontevedra e Ponteareas, outros lugares, tamén outras vilas medianas que están na mesma situación. Por iso pido o apoio para esta moción. Gracias, Goretti. Paco. Grazas, señor alcalde. Novamente, boa tarde, compañeros e compañeiras. Pois, efectivamente, Goretti, nesa declaración conxunta na que participaron todos os grupos políticos da corporación, obviamente tamén o grupo municipal do PSDG, neste caso, na figura da nosa concelleira, Mila Castro, pois foi unha forma de plantexar unha cuestión que se espertou ca sentenza do tribunal, na que, de alguna maneira, o que ven a por de manifesto
é que o actual Código Penal non protexe de maneira efectiva as mulleres das agresións sexuais nin de múltiples expresións de violencia as que desgraciadamente deben enfrontarse, quedando de manifesto que ainda queda moito por facer na defensa dos dereitos fundamentais das mulleres, particularmente na protección da integridade e na loita contra todo tipo de violencias machistas. Precisamente para garantir eses dereitos das mulleres, o Grupo Socialista tramitou no Congreso dos Deputados unha lei que aborda a necesidade de aportar máis formación aos xuíces e magistrados en materia de xénero, propoñendo ademais analizar e estudar a tipificación dos delitos referidos á violencia sexual no Código Penal. Quero simplemente facer referencia a unha declaración que fixo unha magistrada a través dos medios de comunicación na que facía unha demostración do que estou dicindo. Ela decía, se se lle dá un tirón a un bolso dunha muller, eso é considerado violencia porque o Código Penal o tipifica como un robo, polo tanto con violencia, pero os feitos que describe a sentencia coñecida popularmente como da manada, pois non se considera violencia. Ben, isto unido a toda unha serie de sentenzas do Tribunal Supremo, particularmente voume referir a un estudo publicado pola magistrada suplente da Audiencia Provincial de Valencia, na que fai referencia a toda unha serie de sentenzas do Tribunal Supremo que exactamente uns feitos moi similares aos que describe e os que se teñen por producidos nesa sentenza, pois o Tribunal Supremo os consideraría intimidación, polo tanto estaremos diante dunha agresión sexual e polo tanto diante dunha violación. É certo, somos conscientes de que a labor dos concellos non é precisamente interferir nas competencias do Poder Judicial, é nada máis lonxe do noso interese, pero sí temos obriga de reaccionar e fixar posicións políticas ante estes feitos tan trascendentes na nosa sociedade, e iso é unha evidencia. Ademais, a situación evidencia unha dobre moral que tristemente sigue plasmada no Código Penal ao considerar que poden existir acometidas sexuais de homes contra mulleres que, sen mediar consentimento, non supoñan existencia de violencia ou intimidación, o que de alguna maneira pois fai saltar polos aires todos os valores que se queren transmitir dende o pleno da corporación en contra das violencias machistas. Polo tanto, a posición dos e das socialistas é que hai que considerar absolutamente reprobables os feitos protagonizados por estas persoas, alo menos os que están recollidos nesa sentencia e considerados polos magistrados como feitos probados, e mostrar claramente o noso total apoio e solidaridade coa vítima, cos familiares e cas súas amistades. Nos entendemos que a redacción desta moción, tal e como se presenta agora por urxencia, pois claramente é axustada ao fallo e o contido da sentencia, que é o motivo desta moción, e polo tanto o noso voto vai ser a favor desta moción. Moitas gracias, Paco. María Corral. Sí. Gracias, alcalde. Eu, con todo o respeto, voulle cambiar, señor Reyes, notablemente o relato. É unha das intervencións non máis duras, pero máis desagradables que tiveron que facer neste pleno. En relación co contido desta moción, todos os grupos políticos do Concello tiñamos tomado fai 15 días, perdón, alcalde, é probable que faga unha intervención única, por si. Fai 15 días a decisión de convertila en declaración institucional. A tal efecto, este grupo colaborou dende o primeiro momento co BNG, que foi o grupo autor do texto orixinal, e con Compostela Aberta, que é o grupo de goberno encargado de coordinarnos a todos os demais. Colaboramos, insisto, nun texto que compartimos todos os grupos, o PSDG tamén. Era unha decisión tomada co corazón, coa pel, supoño que coa indignación. Todos sabíamos o que queríamos, coñecíamos a mensaxe que queríamos dar, non tiñamos máis pretensións que dar unha mostra máis de rexeitamento a unha conducta que xa está sendo noticia demasiado tempo, lamentablemente. Todos os grupos sabíamos tamén que as consecuencias da declaración eran a efectos simbólicos e non prácticos, porque probablemente non os ten. A declaración consistía en declarar persoas non gratas aos membros da banda ou grupo coñecido como Manada. Neste clima de absoluta armonía, tiñamos unha decisión tomada, e así se levou á orde do día do pleno que a recollía no seu punto 17, unha declaración institucional.
Chegados aquí, desmarcándose da posición consensuada de todas as forzas políticas, mesmo da posición do seu propio grupo e mesmo da posición da secretaria xeral do PSDG de Santiago, o señor Reyes tronzou o consenso. Negou o seu apoio ao que tiñamos acordado baixo o pretexto de facer unha consulta ao señor secretario do Pleno sobre o soporte da súa competencia para asinar a declaración. O señor secretario emite un informe o 16 de xullo pasado, 5 días despois de que tivésemos pechado un acordo consensuado que di, entre outros, a declaración de persoas non gratas non está contemplada entre as competencias municipais. O Concello non dispón de habilitación legal nin na legislación de réxime local nin na legislación sectorial para unha declaración deste tipo. A palabra informe está no papel. Ademais, menciona sentencias e doutrina do Tribunal Supremo e do Tribunal Constitucional que se manifesta no mesmo sentido. O corazón deu paso á razón. As decisións emocionais deron paso ás decisións cerebrais. E non digo que teña que ser a opción de todos os grupos, nin de todo o mundo, pero é a deste grupo e a miña en particular. O informe xurídico, elemento traído ao caso polo señor Reyes, directa, indirecta ou tanxencialmente, néganos a competencia, xa que logo a nosa posición muda. E a do señor Reyes tamén, porque unha vez que existe un informe xurídico que lle nega a competencia para asinar a declaración, el decide asinar. Agora tiña pensado decir o que pensaba acerca deste serio e riguroso xeito de facer política, dende un serio e riguroso proceder dun home e político serio e riguroso. Pero o voceiro do meu grupo pediume que non o fixese. Supoño que é máis expresivo un incómodo silencio. Para min, o señor Reyes fai moito tempo que é unha persoa non grata. Este grupo mostrou en tantas manifestacións como ocasión soubo a súa repulsa destes feitos. Hoxe reafirmamos ese rexeitamento con DEA. Destas conductas e de outras similares que acontecen na nosa cidade, que acontecen a diario, que non teñen un titular e que non teñen un minuto en ningún programa da televisión. E tamén o noso compromiso de estar ao lado dándolle afecto e comprensión ás víctimas. Ten razón a señora San Martín cando di que moitas veces tomamos decisións para as que non temos competencia, naturalmente, ou declaracións simbólicas ou simplemente humanas, pero non hai un informe que nos diga que non temos competencia. É verdade que hai moitas administracións do Partido Popular que tomaron esta posición, pero eu asegúrolles que non hai unha na que o voceiro do PSDG consultase ou pedise informe xurídico ao respecto para asinar. Hoxe, este grupo considera que ten que cumprir co seu deber, apartándose do que lle poden dictar as tripas, pero acatando as normas xurídicas que nos dirixen, que neste caso non nos dan a competencia para decidir sobre os acordos desta moción, e respetando sobre todas as cousas, como de seguro farán elas as miñas compañeiras do BNG de Compostela Aberta. Por iso este grupo non emitirá hoxe o seu voto en ningún sentido. Se non temos competencia para facer a declaración, significa que non temos competencia para votar, que o acordo que se tome será nulo, e, polo tanto, serán nulos tamén os nosos votos. Non imos votar. O secretario que faga constar en acta esta posición e interprete como considere, en todo caso, tendo en conta o regulamento e o seu propio informe xurídico, naturalmente. Moitas grazas, máis nada. Agotaches o tempo das dúas quendas, María. Non, o digo a título. Marta Lois. Bueno, pois boa tarde de novo e eu vou a ser breve porque eu creo que moitos dos argumentos xa foron dados aquí. Simplemente decir que do Grupo de Compostela Aberta efectivamente dende o inicio apostamos por construir ese consenso con todas as forzas do grupo e lamento en ese sentido que cheguemos agora ao pleno e que non se poda dar lectura a esa declaración institucional sendo consciente de que todos os grupos tiñan vontade política, porque en definitiva e con independencia deste ditame do secretario estábamos falando desa declaración institucional como unha acción que tiña un contido fundamentalmente simbólico a través do cal queríamos amosar todos e todas o noso malestar e rexeitamento. Polo tanto,
Chegados a este punto, Compostela Aberta reitera novamente o seu apoio e respaldo con independencia dese ditame a moción do BNG e reitero tamén que lamentamos que cheguemos a este punto. Nada máis e grazas. Grazas. Pois gustaríame respostar neste caso a concelleira do Partido Popular a súa intervención, porque a verdade é que o que fai é retorcer a verdade ata levala ata o que non é certo. Mire, eu non pedí ningún informe ao secretario porque non podo pedir un informe ao secretario. Porque nin os 4 concelleiros do PSDG máis os 2 concelleiros do BNG danos o mínimo legal para poder un informe ao secretario. Por lo tanto, non o pedín. O que fixen foi empregar o meu dereito a consultar verbalmente co secretario. O secretario díxome, deume a súa opinión e díxome que el pensaba facer un informe, pero non foi a petición miña. O que si lle pedín, informado neste caso polos servizos xurídicos do Partido Socialista do PSDG, foi a quen promovía primeiro a moción e despois a conversión en declaración institucional, que mudara determinadas imputacións que se lle facían ás persoas que aparecen na moción e que esas imputacións non estaban recollidas na sentencia. Falábase de agresión sexual, falábase de violación, eso non estaba recollido na sentencia. A sentencia fala de abuso sexual. E, polo tanto, fixe exactamente o mesmo que fixo o voceiro do Concello de Pontevedra pedíndolle ao BNG que mudara exactamente esas apreciacións e que as mudara polo que sí recollía a sentenza, que o que a señora San Martín pois fixo, como así se fixo tamén en Pontevedra. Estamos diante dunha declaración, non dunha moción, polo tanto, non diga vostede que a responsabilidade do seu posicionamento é meu, porque, entre outras cousas, vostede, se eu non lembro mal, é abogada, e, polo tanto, coñece perfectamente a lei, e, polo tanto, coñece tamén o aforismo de que a ignorancia da lei non exime do seu cumprimento. Polo tanto, o feito de que o secretario non tivera feito un informe non significaba que nós pudiéramos facer o que quixéramos. E, por último, dicirlle que, sinceramente, eu digo de verdade, e, ademais, sen ningún tipo de acritude, non ser grato a vostede, para mí é un auténtico recoñecemento. Moitas grazas. Señor secretario, sometemos a votación. Votos a favor da moción, vendo unha inclusión na orde do día dunha declaración institucional sobre declarar persoas non gratas aos componentes da manada. Votos a favor, Compostela Aberta, PSOE e BNG. Votos en contra, ningún. Abstencións. Non manifesta o sentido de voto o Partido Popular. A moción quedaría aprobada. A seguinte moción é unha moción de Compostela Aberta a prol da ratificación do Tratado para a Prohibición das Armas Nucleares. Manolo. Moitas grazas, alcalde. Boa tarde de novo. Beatriz Finn é unha abogada sueca, directora da campaña internacional para a abolición das armas nucleares, que en 2017 recibiu o Premio Nobel da Paz. O pasado mes de xuño estivo en Madrid coa alcaldesa Manuela Carmena no marco dunha iniciativa mundial pola que está propoñendo que as cidades e os concellos, en particular, se impliquen no apoio ao tratado aprobado polas Nacións Unidas para a prohibición das armas nucleares. Estivo tamén na citada reunión Josep Mayoral, alcalde de Granollers e coordinador do Grupo de Alcaldes pola Paz, vicepresidente da Organización Internacional Majors for Peace, da que Santiago de Compostela forma parte por decisión deste pleno. Hai un ano exactamente, no mes de xullo de 2017, Nacións Unidas aprobou por ampla maioría o Tratado sobre a Prohibición de Armas Nucleares. 122 estados decidiron, en representación da humanidade, prohibir o desenvolvemento, probas, produción, adquisición e a posesión de explosivos nucleares.
Algúns países, entre eles os que teñen capacidade nuclear probada, desgraciadamente, non participaron nas negociacións e negáronse mesmo a acatar o tratado, particularmente os países membros da OTAN e entre eles o Estado español. España non posúe armamento nuclear, nin tampouco foi víctima do seu uso militar, pero sí coñece os riscos derivados da súa almacenaxe e tránsito. Aínda 52 anos despois, persiste en Palomares, Almería, a contaminación radioactiva derivada do accidente de 1966, un dos maiores da historia. Por esta razón, entre outras, o Estado español debería ter un papel moito máis activo na promoción da cultura da paz e na prohibición deste tipo de armamento. A paz sempre é imperfecta. A paz é un proceso en permanente construción, ten que ser cultivada, coidada, promovida en todos os ámbitos. E as administracións públicas, tamén as locais, temos responsabilidades, tal e como nos demanda e recorda acertadamente Beatriz Fin. Santiago de Compostela non é só unha máis das cidades pola paz, desta ampla rede internacional onde están aquelas que sofriron na propia pel as consecuencias do horror nuclear. Somos a capital de Galicia e temos un enorme valor simbólico, exemplarizante para a cidadanía e tamén para as administracións públicas locais. Polo dito anteriormente, e na confianza de acadar o acordo maioritario, mellor unánime da corporación, é polo que sometemos a súa consideración o seguinte acordo: instar o Goberno do Estado a asinar o Tratado sobre a Prohibición de Armas Nucleares, aprobado pola ONU en xullo de 2017, e promover a súa asinatura por parte dos países membros da OTAN e demais estados que aínda non o ratificaron, e a levar a cabo en concordancia coas Nacións Unidas as accións diplomáticas multilaterais que conduzan á eliminación definitiva do armamento nuclear e darlle traslado deste acordo ao Goberno do Estado e á FEN. Moitas grazas. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Nos, evidentemente, imos votar a favor desta moción do Grupo de Compostela Aberta, pero, bueno, gustaríame puntualizar algunhas cousas porque o mundo non comezou hai 3 anos, non? Entón, este Concello, o Concello de Santiago de Compostela, hai 7 anos, a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, declarouse Concello desnuclearizado, non? Naquel mesmo acordo, acordouse que o Concello de Santiago se aderira a outro acordo que impulsou tamén o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galiza de 2006, mediante o cal o que se acordaba era a prohibición de localizar no territorio galego un cementerio nuclear ou depósitos de almacenamento de residuos nucleares, a prohibición de que en Galiza se construan centrais nucleares e continuar co impulso de políticas de aforro e eficiencia enerxéticas, ademais de incrementar o uso de enerxías renováveis no noso modelo enerxético. Todo isto ben precedido dunha longa traxectoria de loita, na que o pobo galego, eu creo que tivo un comportamento exemplar. Foi precisamente o nacionalismo galego que tivo un papel moi importante en que precisamente a finais dos anos 70 do século pasado non se chegara a instaurar unha central nuclear en Xove. Foi tamén o nacionalismo galego que enxogou un papel moi importante, e todos recordarán os nomes do Xurelo, da Arosa, do Pleamar, en todo o que foi a batalla contra a Fosa Atlántica. Non hai que ir a Palomares ou Almería, tiñamos aquí ben cerca o lixo radiactivo, e foi a finais do século pasado cando volveu a estar todo isto novamente moi presente, cando a empresa Enresa intentou situar un cementerio nuclear no noso país que afortunadamente se conseguiu paralizar. En abril de 2011, xa máis recentemente, conseguiuse aprobar outra vez máis no Parlamento de Galiza e outra vez máis a iniciativa do BNG a declaración de Galiza como zona desnuclearizada, e a maiores, neste caso o Partido Popular e o BNG, aprobaron tamén pedir ao Executivo Estatal
que se impida que na zona económica exclusiva de Galiza naveguen buques que transporten residuos nucleares e que no espazo aéreo correspondente ao territorio galego circulen ou pasen aeronaves que porten armamento ou mercadorías nucleares. O BNG reclamou daquela que se lle impida a defensa, a realización de manobras e probas militares nas rías galegas nas que se utiliza fogo, con o impacto que iso supón, ademais de exixir tamén a prohibición do atraque en portos galegos de buques con propulsión ou armamento nuclear. O certo é que os buques de guerra da OTAN que atracan nos portos galegos pois non son susceptíveis de inspección para verificar que iso se cumpla, polo tanto, na maioría dos casos, pois evidentemente eso non vai ser así, non? Decía na proposta, que é a cuestión que me parece un pouco máis cuestionable de Compostela Aberta, de instar a OTAN a suscribir os acordos. Eu creo que máis ben o que habría que suscribir instar o Estado español a abandonar a OTAN, non? Como decía un dos máximos dirixentes da OTAN, mentras as armas nucleares existan, a OTAN seguirá sendo unha alianza nuclear, non? Por lo tanto, en calquera caso, nós temos un compromiso inequívoco e histórico contra as armas nucleares e, por lo tanto, imos votar favorablemente esta proposta. Gracias, Rubén. Paco. Sí, moitas grazas, señor consellero. Bueno, nos vou comezar polo final porque nos imos apoiar esta moción de Compostela Aberta, entre outras cousas, porque o 20 de xuño de 2017 o Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento do Estado, no Congreso, presentou unha proposición non de lei sobre o apoio á resolución L41 de Nacións Unidas e a aprobación do Tratado de Prohibición de Armas Nucleares. E, polo tanto, o que imos facer vai ser manter o noso criterio. E a quenes digan que somos uns inxenuos, que probablemente haberá que no diga, quero lembrar que nos anos 70 houve restriccións para a prohibición de armas biolóxicas, e se prohibiron, que nos anos 90 hubo resistencias para a prohibición das armas químicas, e se prohibiron, que tamén nos anos 90 hubo resistencias en algúns países para a prohibición de minas antipersoas, e se prohibiron, e que mesmo no noso país, no 2008, hubo certas resistencias para aprobar unha prohibición da fabricación e comercio do armamento en racimo, e o Congreso dos Deputados o aprobou, así como outros países do mundo, unha lei que impide tanto a súa produción como o seu comercio. Isto aínda non ten acontecido cas armas nucleares, pero estamos convencidos de que vaise conseguir como se conseguiron as outras prohibicións. Falamos dunha resolución, a prohibición do armamento nuclear, que foi aprobado nas Nacións Unidas por 123 países. 38 votaron en contra, 16 se estiveron. Nos entendemos que o futuro ten que ser un tratado final de erradicación completa, de eliminación definitiva dos arsenales nucleares que existan no mundo. Chámenos inxenuos se queren, nos anos 70, nos anos 90, tamén nos chamaron pedindo a prohibición de outras armas, e, sen embargo, eso foi unha realidade. Polo tanto, en coherencia, o noso grupo vai votar a favor desta moción. Moitas gracias, Paco. Sí, Alejandro. Gracias, alcalde. Estaba yo ahora repasando mentalmente el artículo 25 y 26 de la Ley de Bases del Régimen Local, con la enumeración de materias sobre las que se puede preocupar un ayuntamiento, y no encuentro yo lo de las armas nucleares. No sé si después, con la modificación del Larsal, se habrán ampliado las competencias, ¿no? Nosotros, por una cuestión competencial, nos vamos a abstener, y bueno, la verdad es que si entrásemos en el fondo, pues no apoyaríamos esta moción, porque hay motivos de fondo para no apoyarla. Sucintamente, es una moción que perjudica más que beneficia, porque plantea una doble legalidad que lo que hace es dificultar la aplicación de un tratado anterior que se revela como algo más efectivo que este, ¿no? En todo caso, ya digo, hay una cuestión competencial, y yo creo que hay en la vida municipal asuntos nucleares bastante más importantes. Por eso yo quería aprovechar la intervención, ya que no podemos firmar este tratado, Manolo, para proponer pues otros tratados alternativos. Yo quisiera proponer un tratado de no proliferación del caos en el Departamento de Educación, un tratado de no proliferación de fachancas, un tratado de no proliferación de contratos menores, un tratado de no proliferación de cargas fiscales. Yo creo que hay otros asuntos en los que deberían ustedes centrar un poquito más la atención. Nada más, gracias.
Algo que engadir, Manolo? No, pero non é necesario gastalo, é dicir, se o sei non o pregunto, hai 2 minutos na segunda. Somente para agradecer o voto favorable do BNG e do PSOE, mesmo tamén a abstención do Partido Popular. Eu digo, non sei se quedou claro, pero isto responde a unha petición concreta aos concellos desta entidade que recibiu o Premio Nobel da Paz en 2017. Non nega, nin obvia todo o que Rubén comentou, do que tanto el como eu, como moitos dos que estamos aquí, fomos protagonistas durante moitos anos. Polo tanto, eu coincidindo co que a exposición que fixo BNG, do que se trata é de poñernos ao lado ao carón de outros concellos que neste caso están instando ao goberno para que asine o antes posible este tratado contra o armamento nuclear, nada máis. Grazas. Algo que engadir, Rubén, Paco, Alejandro. Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor desta moción presentada por o Grupo Compostela Aberta prol da ratificación do Tratado para a Prohibición de Armas Nucleares. Votos a favor, Compostela Aberta, PSOE e BNG. Votos en contra, ningún, abstencións. Grupo Popular, daría a moción aprobada. Pasaríamos á moción presentada polo Partido Popular sobre a seguridade dos muros de contención e outras mellores no barrio das Fontiñas. María Antón. Grazas, alcalde. Boa tarde a todos os compañeros e membros desta corporación. No pasado pleno do mes de xuño, o Bloque Nacionalista Galego presentou unha moción sobre diferentes cuestións que afectaban ao barrio de Fontiñas. Na nosa intervención naquel pleno xa anunciábamos que para este pleno do mes de xullo o Partido Popular presentaría outra moción achegando novas actuacións para a mellora do barrio. E hoxe estamos aquí e cumprimos con a nosa palabra, porque nos vemos na obriga de perseverar sobre o mal estado xeral do barrio de Fontiñas, basicamente por falta de mantemento. Non estamos pedindo, entendemos nós, cuestións que son fora de lugar, que son custosas ou que son de proxectos grandes. Para nós son cuestións a todas luces necesarias e imprescindibles. Nesta serie de cuestións que nos plantexábamos, entendemos que o máis importante é precisamente os muros apuntalados en 2 edificios da Rúa París que levan nesta situación máis dun ano, co conseguinte risco para o edificio, evidentemente, pero sobre todo para a seguridade das persoas. Xa no pleno do xuño do ano pasado solicitábamos a este particular unha diagnose real da situación dos muros de contención sobre os que se asentan as edificacións de Fontiñas. E tamén decíamos que consonte a esa diagnose se realizase unha planificación para reparar as patoloxías que se considerasen máis urxentes, levar a cabo un plan de inspección, conservación e mantemento permanente destes elementos de contención que se estenderían aos pavimentos das beirarrúas da contorna deste barrio. Pero nada diso foi realizado un ano despois e así vémonos na obriga de volver a incidir nesta necesidade para actuar nos muros, como comentaba, con a máxima urxencia por motivos fundamentalmente de seguridade. Outra das actuacións que comentamos na nosa moción é a existencia de toda unha serie de elementos vinculados á acometida eléctrica que están ocupando un espazo público sen uso ou servizo aparente. A súa situación, que podemos todos ver e coñecer, parece indicar que a funcionalidade destes elementos é nula na actualidade, polo que a súa retirada contribuiría á mellora espacial e visual do barrio. No mesmo eido, no mobileiro urbano hai que destacar os elementos que nunha primeira vida foron banco, nunha segunda vida xardineira, en esta terceira vida non se sabe que son, lousas de pedra mal coidadas. Como máis coidados están os alcorques que presentan unha situación de deterioro por todo o barrio. E isto tamén ten que ver co mantemento das zonas verdes, nalgúns casos afectando a fachadas e tinguindo de verde os paramentos. Finalmente, un exemplo do que comentábamos dos pavimentos, pois focalizamos neste caso a Rúa Atenas, porque transitar por ela significa ir mirando todo o tempo para o sol, o saco enlausado está totalmente deteriorado, particularmente pola acción das raíces das árbores que levantan este pavimento.
Na nosa moción tamén propoñíamos a retirada dun elemento que servía de soporte a fracasada iniciativa do uso do sistema de bicicleta posto en marcha polo Partido Socialista e que ocupa un espacio público que podería ser aproveitado para outros usos, mesmo tamén para aparcamento de bicicletas, pero con outra funcionalidade. E solicitamos tamén a reordenación de acceso ao pabillón de Fontiñas pola Rúa Dublín, porque está intransitable e ademais incide que posibilita que aparquen coches no que é un xardín. En definitiva, é evidente que o barrio de Fontiñas necesita unha clara actuación por parte do Goberno municipal ante a falta, como decía antes, realizada de mantemento. Estos son exemplos, pero poderíamos continuar no próximo pleno traendo outros. Por eso, a nosa moción, que non é simbólica, que é real, pretende poñer de manifesto algúns dos problemas, pero compételle ao Goberno municipal a realización dun diagnóstico amplo para mellorar a vida da veciñanza do barrio de Fontiñas. Nada máis, grazas. Gracias, María Antón. Goretti. Sí, ben, xa anuncio que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta moción. Entendemos, como acaba de comentar María Antón, que o barrio das Fontiñas necesita realmente un traballo moi serio por parte deste goberno, porque ten moitísimas deficiencias que poden parecer pequenas tomadas de unha en unha, mais que sumadas todas acaban facendo un conxunto que realmente marca un grau de deterioro importante e que se poden solucionar, porque son cuestións, como ben comentaba agora a concelleira, pequenas, abordáveis económicamente, que o que necesitan é estar detrás delas e ilas mellorando no día a día. Nos poñamos unhas cantas en riba da mesa no pleno pasado, relacionadas cos parques infantís do Colexio Monte dos Postes, co tema das sebes das medianas, con tema de pintura e iluminación de pasos de peóns, con tema de sinalizacións de tráfico, con limpeza, fundamentalmente, e entendemos tamén que o tema realmente dos muros de contención son absolutamente imprescindíveis, que é algo que hai que abordar, que hai que facelo de maneira rápida, de maneira inmediata, e que é factível facelo. Así que eu xa sen máis apoiar esta moción, que vai na liña, xa digo, desa outra presentada tamén por nós, e insistir tamén nunha cousa que, como xa saiu tamén a vez pasada e noutras ocasións, todas estas cuestións que nos poñemos aquí normalmente non saen única e exclusivamente, entendo que a moción do Partido Popular tampouco sairá, máis que do contraste coa veciñanza, coa xente que está, coa xente que nos para ou que quere falar connosco para dicirnos ou para comentarnos, aparte de con determinadas problemáticas que xa nos vexamos de maneira directa. E por iso que é mellor abordalas e facelas antes de que o teña que facer a veciñanza. Aquí fixemos varias veces brincadeiras a respecto de que eu consideraba absolutamente necesario facer un paso de peóns á altura da Rúa Astorga. Hoxe mándame un grupo de veciños e veciñas que queren que nos documentos participativos justamente demandar ese paso de peóns á altura da Rúa Astorga. Entón, ao final, se non o facemos, a veciñanza vai no demandar, está o demandando. Entón, eu pido tamén que se aborden xa. Gonzalo. Boa tarde de novo. Como ben decía a compañeira do Partido Popular, María Antón, non é unha moción simbólica, sino sí que é unha moción real e obviamente repetitiva. O que pon de manifiesto é en sí un cumprimento por parte do Goberno de Compostela Aberta dos distintos acordos aos que chegamos aquí ao pleno, que realmente importan ben pouco, e non nos queda máis remedio a todos os grupos, ora que a única diferencia nosa con respecto aos demais é que nós non protestamos por a repetición das distintas mocións ou proposicións que presentan os demais. Se o temos que facer porque non nos queda máis remedio, polo que dicía antes, a ineptitude neste caso de Compostela Aberta, de querer afrontar cousas que se teñen que facer máis pronto que tarde, como é o tema dos muros. Con respecto, por exemplo, ao aparcadoiro das bicicletas, nós xa en novembro do 2016 só habíamos posto aquí en riba da mesa. Dende aquela estamos falando xa de casi 2 anos, non se fixo absolutamente nada. Con respecto ao dos muros, roldas de prensas en distintas comisións, Twitter, a través das redes, o pusemos tamén de manifiesto. Penso que en sí todos os grupos, hasta respecto ao aparcadoiro do pabellón de Fontiñas, nas distintas, en algunha comisión de queixas e suxestións, aí pusemos en riba da mesa que aquel xardín está convertindo nun aparcadoiro, atopa nun estado lamentable. Daqui, obviamente, nos vamos a votar favorablemente esta moción, únicamente solicitar
instar a Compostela Aberta que se poña as pilas xa e que sobre todo pois eses muros pois que os arranxe ao menor tempo pois posible, sobre todo a ver se pode ser antes de que empece pois o curso escolar, porque algún deles pois está moi a carón en si do centro escolar. Nada máis e moitas gracias. Rafa. Bueno, moi boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Aunque a moción pois trai diferentes cuestións que afecta a diferentes concellerías, pois entendíamos que o que realmente transcendental da moción, tendo por suposto en conta todas, era a situación dos muros de Fontiñas, que eu prometo que non os fixen eu. A partir de aí, eu só discrepo dunha cuestión, non é un tema menor, non é un tema de pouco diñeiro. Teño o avance do que costa o arranxo do primeiro muro asusta, e cando teñamos toda a situación estrutural dos muros de Fontiñas, eu creo que hai que prepararse para que durante a vindeira legislatura vayamos reanualizando todos os anos para arranxar os muros de Fontiñas e logo que dé explicacións que considere oportuno de por que se fixeron así nesa situación e de como quedaron. É no único no que discrepo, no resto de cousas coincido. Este ano que sí que vou a priorizar é o arranxo do muro da Rúa París, do que está actualmente en peor estado. A ver se consigo que nos pasen o avance do orzamento, buscaremos orzamento por onde sea para poder executalo, e logo, pois, cando me deixen e poida contratar a asistencia técnica para o estudio xenérico de todos a situación dos muros, seguramente haya que facer un plan pois reanualizado a varias anualidades para arranxar todo o que é o barrio en función pois do que diga ese estudio de que teña máis ou menos necesidade, non? O que sí que podo é dar unha pequena boa nova con respecto que este viernes vanse a adxudicar as obras da Rúa Dublín, que vamos a actuar ali para facer unhas actuacións de accesibilidade, máis mellora das beirarrúas. E vaise xa adxudicar a empresa Joscón e imos a meter pois 75.000 euros ali, froito dos orzamentos participativos, e que contamos de empezar o 10 de agosto aproximadamente. E logo, con respecto a unha situación que é moi reiterada en Fontiñas, non? Que é a situación pois das aceiras vinculadas aos alcorques, non? Está exactamente igual que hai 10 anos. Entón, pois, temos que tomar unha decisión. Eu non sei se a decisión é cortar os alcorques e arranxar as aceiras, pero, bueno, creo que é unha decisión que habrá que tomar consensuada, xa que se todos os que pasamos por responsabilidades nunca tomamos unha decisión ao respecto deste tema, será porque non é tan doado de tomar esa decisión, non? Porque está exactamente igual que cando eu de rapaz iba ali a pasantía. Mariano. Vamos votar a favor, Pois, nada, agradecer o apoio de todos os grupos a esta moción. E, Rafa, se me permites unha brincadeira, nós tampouco fixemos eses muros, pero eu estou segura que cun remanente de investimentos de preto do 70% malo será que non podía solucionar o tema orzamentario. Só unha cousa, compañeiro Peña, cando falamos de seguridade non hai cartos que valga. Entonces, obviamente, estamos falando dos muros de contención, aí non hai que falar do que valga, hai que buscar os cartos onde sexa, pero estamos falando de seguridade, nada máis. Algo que decir, Rafa? Moi ben. Perfecto. Pasaríamos logo a votar, que entendo por unanimidade, señor secretario. Sí, gracias. Unanimidade, de acordo. E pasaríamos a seguinte das mocións que do BNG para mellorar os accesos a señalización e divulgación do petroglifo do Castriño de Conxo. Orete. Ben, vou comezar, non vou falar brevemente porque é sinxelo que pide o que solicita esta moción. Eu fun varias veces non ao petróglifo do Castiño de Conxo e fun en ocasións en que estaba máis limpo que a última vez que fun, igual agora xa está máis limpo, así que non digo nada, pero o que sí que non se pode consentir que estea en ocasións que non se dá entrado. Entón, aí hai un problema que haberá que ter un mantemento máis ou menos regular, pero que non pode ser que calquera persoa que queira facer pois unha excursión, unha visita en calquera día determinado, se non sabe exactamente por onde é o
camiño aquilo sexa unha selva intransitável. Entón, eu creo que iso hai que solucionalo cun mantemento regular, é unha zona que debe estar limpa sempre, que debe estar sinalizada sempre. Entón, hai dúas cousas que si son: unha, ese mantemento habitual, regular, e logo, ten que estar mellor sinalizado, non pode ser únicamente a sinalización ali despois do supermercado e logo xa parece que, sabes, ten que haber algunha outra sinalización e temos que difundilo moito máis. Non vale que unha xoia dese tipo, pois ao final que non sexa coñecida nin pola poboación, nin pola xente que nos visita, e ese é tamén un dos problemas. A xente que non vai ao Castelo da Rocha, a xente que non vai ao Castiño de Conxo, a xente que non vai a outros lugares que non nos coñece, xa digo, xente mesmo de Compostela. E logo tamén unha cousa que nos parece tamén fundamental é que se inclúa na programación de visitas escolares, non? Que o petróglifo de Conxo sexa algo de que nos podemos ben enorgullecer, vamos, unha xoia, eu creo que debería de estar en moito mellor estado do que está na actualidade. Entón, pois, eu creo que isto sí que é doado, sí que é fácil e custa pouco. Paco. Gracias, señor alcalde. Bueno, nos imos votar a favor desta moción, pero a mí sí que me gustaría aproveitar para traer a lembranza de que no pleno de decembro de 2016 pois se debatiu unha proposición do Grupo Municipal Socialista na que plantexábamos elaborar un plan director da zona arqueolóxica de Santiago de Compostela, converter o Castriño de Conxo precisamente nun parque arqueolóxico e ademais a posta en marcha dun roteiro arqueolóxico onde falábamos dun programa de protección, conservación e salvaguarda, dun proxecto interpretativo e de condicionamento, da creación, sinalización e balizamento dos itinerarios e da proposta dun modelo de xestión integral. O certo é que saiu adiante esta proposición do Partido Socialista cos votos, obviamente, de quen promovía a proposición, que era o PSDG, e cos votos de Compostela Aberta. Nos o que entendemos é que o que hai que facer é abordar ese plan director da zona arqueolóxica de Santiago de Compostela, buscar ademais o financiamento que o estivemos debatindo precisamente naquel pleno perfectamente, que existe ademais na Unión Europea precisamente para a posta en valor de yacementos arqueolóxicos. Cando nos falábamos da conversión do Castiño de Conxo nun parque arqueolóxico, mesmo no debate, concretamente co Concello de Espazos Cidadás, comentaba que mellor sería que o propio plan director fora o que determinara cal tiña que ser o parque arqueolóxico. Nos dixemos que sí. Nos o que entendemos é que o que temos que facer é abordar verdadeiramente ese plan director, o desenvolvemento do parque arqueolóxico e a posta en marcha dun roteiro arqueolóxico, porque todo o demais vai ser facer unas actuacións puntuais, e o certo é que a posibilidade de aposta en valor de todo o patrimonio que nós temos arqueolóxico nesta cidade vai ser un elemento de pegada tamén para o atractivo turístico da cidade. Por lo tanto, votando a favor da moción do BNG, nós o que facemos é aproveitar tamén a reivindicación de que poñamos as bases para ese plan director. Moitas gracias. María Antón. Grazas, eu tamén vou a ser moi breve e a nosa posición tamén vai a ser a favor, evidentemente. É a favor porque, bueno, o señor Reyes facía só mención á súa proposición do PSDG, non sei se esquecía voluntariamente ou involuntariamente que esa proposición de decembro de 2016 foi despois de que en setembro de 2016 o Partido Popular presentara unha proposición para o impulso do Centro de Interpretación e a catalogación e promoción do patrimonio rupestre do noso Concello, pero que despois tamén do PSDG seguiu habendo vida. Esa vida tamén veu da man do Partido Popular con outra moción para a adaptación de medidas urxentes para a protección do patrimonio rupestre e finalmente Compostela Aberta a través do impulso da propia Deputación da Coruña, que a señora vicepresidenta forma parte desta corporación, pois, como decía, impulsara un convenio entre os concellos da contorna de Santiago, Ames, Boqueixón, Brión, Teo, Valdodubra, Vedra, para regular o proxecto Parque Compostela Rupestre. Para ser rigurosos, o Castriño de Conxo pertenecería a este patrimonio rupestre, pero tamén ao patrimonio prerromano, e o que está claro que todos os grupos desta corporación sí que temos interese por recuperar os yacementos arqueolóxicos do noso termo municipal, un interese compartido e manifestado por todos, pero non desenvolvido nestes 3 anos polo Goberno de Compostela Aberta, vai a asistencia do mandato plenario. Por iso a min sí que me gustaría saber que o que se fixo
que é o que se pensa facer, se é que se pensa facer algo, porque hai outros tamén xacementos arqueolóxicos moi importantes, como o propio Castelo da Rocha, que sabemos que nestes 3 anos, lamentablemente, non acadou ningún investimento para a súa mellora. Grazas. Bueno, pois nos concordamos nesta iniciativa, votaremos a favor, pero moitas veces falase da eficacia da xestión deste goberno de Compostela Aberta e, bueno, este é un caso no que, por desgracia, hai outra administración gobernada polo PSOE e o BNG que tamén leva un certo retraso desde aquel convenio. Nos queremos, antes de nada, agradecer o traballo da Diputación co financiamento do que é o Parque Compostela Rupestre, que incluirá os concellos de Teo, Ames, Santiago de Compostela, Brión e Val do Dubra. Por lo tanto, agradecer esa financiación e a partir de aí escenificar cales van a ser os tempos. Decía que a veces os tempos se nos botan enriba a todos, tamén a Diputación, porque a ver si definitivamente vai ao pleno deste día 27 de xullo a aprobación definitiva. O que nos temos que facer a Tantón é manter este e o resto dos petroglifos nunhas condicións, polo menos, de evitar danos de incendios e de limpeza e de desbroces. Estamos ahora preparando ese contrato para evitar esos riscos e todo o resto das actuacións serán encaminhadas e financiadas gracias a ese convenio. O que está previsto é ter un plan de actuación inmediato previamente a ese plan director, porque senón estaríamos nun proceso que dilataría o proceso. Como decía, primeiro teremos un plan de actuación para accións inmediatas deste primeiro ano. Simultaneamente faremos o plan director para que non quede nunha inversión puntual dun día, sino que podamos ter un proxecto de protección, difusión e valorización do arte rupestre de cara ao futuro, que non dependa única e exclusivamente desta financiación puntual neste momento por parte da Diputación. Por lo tanto, sería o objetivo ter ese plan director, ter acceder a compra ou a limpeza e mantemento de todos os petroglifos, este de Castriño de Conso e o resto dos que están no Concello de Santiago e nos concellos que están incluídos neste Parque Rupestre de Compostela. E a partir de aí facer sinalización, difusión, divulgación e creación de roteiros, acompañado todo isto ca creación do Centro de Interpretación en Villestro, tal e como xa anunciamos algunha vez. Por lo tanto, os tempos a veces non son os que queremos, non só para este Concello, a veces tamén lle pasa a Diputación, e o camiño é ese. O que teremos que facer, mentras tanto, nesta primeira fase, será facer a limpeza e o desbroce para preparar o acceso. Non, din agradecín o primeiro, agradezo claramente, pero non, se agora a responsabilidade da Diputación, pero é que xa é o colmo. Bueno, pero a ver, vamos por partes, vamos por partes que todavía agradezo e digo que vai un pouco. No, xa dixeches o que dixeches, Jorge. Non te botes para atrás, xa dixeches o que dixeches. Veña, seguimos, segunda quena. A ver, a mantenta, porque coñezo perfectamente o que é o parque, a proposta de Parque Comarcal Rupestre, agradezo que se faga referencia a esa existencia, pero esta moción non tiña nada que ver con iso. Esta moción vai a un tema moi puntual e moi concreto que se pode abordar xa por parte do Concello, e que é competencia do Concello ter limpos que calquera persoa, porque espero que non se decida agardar a que se desenvolva ese plan a poder ir a visitar o petróglifo do Castiño de Conxo no medio dunha selva, porque aquilo foi un, vamos, se a calquera persoa de fora que atraemos, como a mí me coincidiu ese día, traer a dúas outras persoas as que yo quería ensinar, e que se decaia a alma aos pés. Entón, non é cuestión, iso non é necesario o que se desenvolva nin que se aprobe o día 27 nada na Diputación. É unha cuestión moi sencilla, ter acceso, sinalización e que se mellore a difusión. E iso podese facer xa, igual que incluir o petróglifo de Conxo na programación de visitas escolares. É unha cuestión moi concreta, referida a temas que pode facer o Concello xa. Eran cuestións de vida práctica, como dicimos, para mellorar. E o plan director, o parque rupestre e tal, é outra cousa. E, desde logo, bueno, a Deputación parece que ten moita responsabilidade, xa o trasladarei. É algo que decir, Paco? Algo que decir, María? Sí, yo teño algo que preguntar, porque da intervención do concelleiro Jorge Duarte dedúcese que o Concello ten autorización dos propietarios do terreo onde está o Castriño de Conxo para poder intervir. E supoño que esta autorización
tanto é dos propietarios do castriño como os outros 60 propietarios os que lle pedía autorización ao Concello para poder intervir nas parcelas onde se sabe que hai xacementos arqueolóxicos, porque isto foi o que comentou o concelleiro en novembro de 2017. Unha aclaración. Gustaríame diferenciar dúas cousas. Unha é a limpeza dos xacementos arqueolóxicos, tanto dos petroglifos, e outra é as actuacións de divulgación, difusión, sinalización que terán unha imaxe de marca colectiva para todo o parque. Por lo tanto, entendemos que debería ir acompasado. Cando decía, e era un pouco decir, porque sempre recoñecemos que vamos lentos, este proxecto para limpar e desbrozar todos os petroglifos gustaríame que estivera antes. Por desgracia, evidentemente, botase o noso tempo en riba e estamos no mes de xullo e debería de estar xa ese proxecto para limpeza. Con respecto ao que di María Antón, e era solo eso, Goretti, que agradezo eternamente, o sea, quero decir que agradezo esa financiación pero con respecto ao que di María Antón, o ano pasado pedimos autorización aos propietarios dos petroglifos para poder facer a limpeza. Ben, despois de falar ca Dirección Xeral de Patrimonio, este ano temos autorizacións parciais. O que si falamos era que polo risco de emerxencia, de que non tuveramos todas as autorizacións, por risco de emerxencia poderíamos facer ese traballo de limpeza. Na actualidade estamos no proceso de encargar ese proxecto para limpar e despois facer a limpeza, que tiña que estar feitos xa. A todos nos gustaría que puderan ir as cousas máis rápidas, pero neste momento estamos traballando neso. Pasamos a votación. Señor secretario, entendo que por unanimidade. Unanimidade. A seguinte moción de Compostela Aberta para a dotación orzamentaria da Lei de Benestar Animal. Noa, túa quenda. Vale, pois brevemente, a ver se tamén é por unanimidade esta. Hoxe traemos ao pleno esta moción que nos presenta o Grupo Libera, na que se insta a Xunta en relación ca aprobación da Lei 4/2017 do 3 de outubro de protección e benestar animal dos animais de compañía, en que, obviamente, para nós consideramos que no seu momento foi unha lei un pouco coxa e pouco ambiciosa, e sobre todo unha das características que ten esta lei que delega directamente todas as responsabilidades nos concellos. Está claro que cuestións como a que trata esta lei, que é unha lei galega que fai a Xunta de Galicia, na que elementos como a cuestión do sacrificio cero, pois unha aplicación correcta deste precepto require tamén de compromisos das administracións, como neste caso a Xunta de Galicia. Dende a elaboración de estrategias de sensibilización ata sinatura con convenios ou entidades protectoras de animais e refuxios, e enténdese que dende a posta en marcha desta lei a Xunta de Galicia non está a poñer da súa parte nin os medios técnicos necesarios nin económicos para garantir que esta medida sexa real e que vaya máis alá dun bonito titular nun xornal. Por iso esta moción, insisto brevemente, insta a Xunta de Galicia a que asuma as súas responsabilidades e a que dote de medios orzamentarios axeitados para que se faga cumplir a súa propia lei. Gracias. Noa, Goretti. Sí. Ben, entendemos que é certo, non, que hai un problema grave, sabemos todo o mundo que hai un problema grave nos concellos do noso país. Unha vez que se aproba a Lei de Benestar Animal, xa foi criticado no seu día tamén pola FEGAN, o feito desta lei vir sin dotación orzamentaria. Xa sei que haberá quen diga as leis non teñen por que traer dotación orzamentaria, pero o certo é que a lei provoca un incremento importante da cantidade de recursos que os concellos
concellos deben dedicar xustamente para facer cumprir o elemento que está relacionado de maneira directa co elevado índice de abandono de animais en Galiza, xa non digamos tamén en Santiago, nos concellos por onde pasa o camiño, o que significa eso de custo enorme, elevadísimo para o concello, non? Está máis ou menos eso, pois enténdese que se pensamos en cans, cadelas, que son uns dos animais pois máis abandonados, pero non son os únicos, non? Os que hai que atender, pois a media sería que lle sae pois cada animal por 500 euros o primeiro mes ao concello e logo 5 euros ao día toda a vida por ese tema de sacrificio cero e ademais ter que estar pois coidando do animal en absolutamente todos os momentos, non? Entendendo que iso hai que facelo, o lóxico é tamén que houvese pois unha dotación para iso. É certo que poden colaborar, porque se fago referencia hai unha emenda do Partido Popular que a compañeira Noa esqueceu de comentar. Hai unha emenda onde fala pois desas posibilidades de cooperación con outras institucións e concretamente coa Deputación, non? A Deputación da Coruña está estudando tamén para que se saiba nestes momentos as posibilidades, tanto desde un punto de vista técnico como de un punto de vista político, as posibilidades que hai de axuda tamén para os concellos que están sufrindo isto. Xa houve varias reunións ao respecto e terán oportunidade, persoas que ademais están aquí nesta sala e neste pleno e que tamén forma parte da Deputación, pois de poder valoralo e entrar a falar de posibilidades que hai para tamén a Deputación colaborar máis nestes momentos. Por un lado, xa está colaborando a nivel xeral con axudar aos concellos dentro do que é pois o plan único de maneira moi forte, pero tamén facendo unha liña especial de axudas para as entidades protectoras, esa liña que se dotou con 150.000 euros, pero insisto que aparte diso vai haber pois esa posibilidade que discutiremos no seu día e en que están traballando os servizos da casa, pero eu entendo que do que se trata con esta moción é de recoller un elemento que eu creo que foi unánime por parte dos concellos, que tiña que vir acompañada esta lei de máis medios orzamentarios, que os 100.000 euros que puxo a disposición pois a Xunta son insuficientes, que o conxunto dos concellos galegos precisan pois bastante máis para iso. Así que entendo que a moción é necesaria e entendo tamén que sabía, creo, debería de saber ben a Xunta de Galicia cando aproba unha lei como esta o que significa para a inmensa maioría dos concellos galegos, dos concellos deste país, os problemas que lle está supoñendo e a cantidade de recursos que hai que dedicar. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Xa adianto o noso voto a favor desta moción, xa que nos creemos que aprobar determinadas leis sen orzamento necesario pois é sempre facer un brindis ao sol, non? Recordaba a compañeira Goretti San Martín que efectivamente cando en xaneiro deste ano no Centro Cultural de Sigüeiro acudía a Xunta de Voceiros da FEGAN, xa daquela solicitaban unha reunión coa conselleira de Medio Ambiente para darlle traslado do malestar que os municipios manifestaban tras a aprobación da nova Lei de Protección e Benestar Animal. Os concellos naquele intre xa coincidiron na necesidade de acompañar esta lei dunha liña orzamentaria polas novas responsabilidades que supón para o municipalismo e que algunhas xa se dixeron aquí. Segundo esta lei, os concellos serían os encargados e son os encargados de responsabilidades que van ter uns custos importantes para as arcas municipais. Por iso, nós, dende o Grupo Municipal Socialista, estimamos axeitada esta demanda de medios orzamentarios aos que fai referencia a moción. A dotación orzamentaria, dende logo, nos creemos que terá que adaptarse ao problema do elevado índice de abandonos de animais en Galicia. Pero non só foi a FEGAN quen denunciou esta escasez de orzamento, senón que tamén moitas asociacións animalistas denunciaron a insuficiente cuantía asignada cunha única partida de 100.000 euros para o 2018. Nun comunicado que fixeron estas asociacións, suliñaron que a Lei de Benestar Animal en Galicia requería un forte investimento orzamentario por parte de todas as administracións públicas e advertiron que o aportado pola Xunta de Galicia para o próximo ano pois deixaba de alguna maneira coxa a parte de implicación económica autonómica.
Destacaron tamén estas asociacións que a nova normativa necesita unha maior implicación técnica, unha maior implicación humana, unha maior implicación económica de todas as partes, e por iso estas mesmas asociacións animalistas manifestaron que o Executivo Autonómico debería apoiar non só con 100.000 euros, senón que incluso debería realizar, falaban de campañas de sensibilización conxunta, accións educativas e incluso a través da TVG facer promoción a favor da protección animal. Así pois, por todo o que acabo de manifestar, reitero que o noso voto vai ser favorable a esta moción. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, Mila. Sí, moitas grazas, alcalde. Solicitaría que me acumulara as dúas intervencións. Non sei se esgotaré as mesmas, pero, bueno, gustaríame facer alguna reflexión. En primeiro lugar, suliñar que estamos ante un ámbito competencial compartido pola Xunta e compartido polos concellos. Estamos ante unha modificación legal tramitada no Parlamento de Galicia, aprobada, por certo, sin ningún voto en contra, a Lei de Benestar Animal. A min gustaríame tamén ser riguroso ao respecto das competencias referidas aos concellos relacionadas na devandita Lei 4/2017 de 3 de outubro de protección e de benestar dos animais de compañía en Galicia, que xa estaban atribuídas aos concellos en base á Lei 1/1993 de 13 de abril de protección dos animais domésticos e salvaxes en catividade e a Lei 50/1999 de 23 de decembro sobre réximen xurídico de tenencia de animais potencialmente perigosos. Polo tanto, unha cuestión que creo que non é menor é que a nova lei non inclúe cambios con respecto ás competencias atribuídas aos concellos nesta materia, nin se derivan novas competencias. O que acontece é que os requisitos da nova lei, en base a sensibilidade que, lóxicamente, todos temos ao respecto do benestar animal, obriga aos concellos a unha serie de cuestións. Unha serie de cuestións que, obviamente, implican un desembolso económico aos concellos. En ese sentido, lóxicamente, a Xunta de Galicia ten un papel. Nos creemos que a Diputación debería de ter un papel como administración provincial, especialmente nos concellos máis pequenos, e podría ser unha oportunidade para o Concello de Santiago en relación co refuxio dos animais de bando e, polo tanto, nos creemos que tanto debe de existir unha participación no desenvolvemento da lei da Xunta, da Diputación e dos Concellos. Ante iso, podemos facer o que fai Compostela Aberta, requerir a Xunta de Galicia, porque parece que o resto cumpre. Nos o que solicitábamos é unha emenda de sustitución que plantexaba, según adiantou a propia concellera, non vai ser aceptada, creo que unha cuestión que penso que defende millor os intereses de Santiago. Dameirán de parte, por non dicir a totalidade dos concellos da provincia. En primeiro lugar, instaríamos a Deputación Provincial da Coruña a colaborar cos concellos da provincia, como fai, por certo, a Deputación o resto das Deputacións de Galicia na implantación dunha rede provincial de centros de recollida de animais abandonados que permita unha aplicación eficaz e eficiente da Lei 4/2017 e, en segundo lugar, tamén instar a Xunta de Galicia a continuar e incrementar a política de colaboración cos concellos da provincia e coa Diputación Provincial no desenvolvemento da Lei 4/2017. E por que decimos instar a Xunta de Galicia a continuar? Porque o apoio económico nesta materia da Xunta de Galicia non é o apoio que aparece reflectido na moción que vostedes presentan ao Pleno. A Xunta de Galicia ten neste momento unha liña orzamentaria de 300.000 euros para axudar a todos os concellos de Galicia. Pode parecer pouco, pode parecer moito, pero son 300.000 euros para diferentes actuacións en equipamento non funxible, para o cuidado de animais, para gastos de manutención dirixida aos concellos. Por certo, unha liña de axudas que pode solicitar o Concello de Santiago, e para o exercicio 2018 a Consellería de Medio Ambiente ten previsto así mesmo unha nova liña de axudas para cubrir gastos de esterilización e identificación dos animais cun orzamento inicial tamén de 100.000 euros. Por lo tanto, nos creemos que se defendemos os intereses dos santiagueses, se defendemos os intereses dos animais, se pretendemos avanzar no cumprimento da lei, o lóxico é, en primeiro lugar, xestionar correctamente, ser eficaces e eficientes na xestión propia do Concello de Santiago, e non quero polemizar ao respecto da xestión do refuxio de bando, porque creo que é millorable, pero non vou a facer referencias a cuestións como o período medio de pago ou como os problemas que acaba de suliñar a miña compañeira Teresa Gutiérrez, pero en todo caso creo que o millor sería que o Concello de Santiago fixera a súa parte do traballo, que instáramos a Deputación
a crear unha rede e a colaborar cos concellos, a facer unha planificación e crear unha rede que non faga, por exemplo, que haxa concellos que deixen os cans noutro concello para quitarse o problema de enriba, que iso é o que está acontecendo como consecuencia do requerimento da Lei de Protección Animal, e, polo tanto, tamén que instáramos a Deputación e, por suposto, tamén a Xunta de Galicia. Polo tanto, menos instar a Xunta de Galicia en exclusividade e máis xestión compartida, esa é a nosa posición, millorar a xestión do refuxio é imprescindible, millorar a xestión económica do mesmo tamén, e, polo tanto, nós non imos apoiar instar únicamente a Xunta de Galicia, lamentablemente, porque creemos que non resposta ao objetivo da aplicación eficaz e eficiente da lei. Solicitaríamos a admisión da emenda, pero se non é así, lóxicamente, deberemos de votar en contra. Moitas gracias e máis nada. Gracias, señor Agustín Hernández. Ainda así lle queda un minuto da segunda quenda, se o quere. Noa, algo que engadir? Goretti. Sí, unha cuestión, non, para que quede claro, por un lado, que a Deputación non vai abandonar os concellos, como pode parecer aquí, parece que tal. É certo que a Deputación leva tempo traballando, insisto, hai documentos dentro da área de medio ambiente xustamente para ver como se pode facer, e un reparto mesmo para ver se é posible artellar algún tipo de rede deste tipo e ver como se fai. Está habendo reunións, xa digo, tanto desde a perspectiva técnica como política, mas teñen que discutir cal é a fórmula entre os concellos e a propia Deputación antes de ver aquí cal pode ser a través desa rede ou pode ser de algunha outra maneira. A Deputación vai no facer, como xa o fixo tamén, incluindo esta liña dotada con 150.000 euros justamente para as entidades protectoras. Entón, eu entendo, non, que esta é unha cuestión que vai seguir o seu curso normal, pero que sí que é certo que hai unha responsabilidade coa entrada en vigor desta lei por parte da Xunta, que puxo en riba da mesa unhas circunstancias que son moi difíciles de asumir por parte duns concellos que xa teñen un problema grave de financiamento, e, por tanto, que é lóxico, e ademais insisto en que non é única e exclusivamente un tema dun concello de dous, senón que é un clamor, que hai unha petición de que esta lei debería de vir acompañada, se é que se sabe o que significaba desde o punto de vista económico para os concellos, dunha maior dotación por parte da propia Xunta. Nada que engadir. Agustín, algo que decir? Simplemente, ainda que sexa unha reiteración, volvo a repetir, a lei non cambia o marco competencial. Claro quedou. Señor secretario, pasamos a votar. Non se asume a emenda do Partido Popular e votas o texto original. Votos a favor desta moción sobre a Lei de Benestar Animal. Votos a favor. Compostela Aberta, PSOE, BNG. Votos en contra. Grupo Popular, abstencións ningunha, aprobada. Pasaríamos a penúltima das mocións, que é unha moción do Partido Socialista para implantar paradas antiacoso. Gonzalo. Sí. Boa tarde de novo. As vítimas de violencia machista creceron en España nos últimos anos, superando as 150.000 no ano 2017, non? Según datos do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello Xeral de Poder Judicial. Así, para non perder outras iniciativas cidadáns que xa se están materializando en outros municipios de España, como pode ser Tarrasa, que foi dos primeiros que iniciou, Vigo, Bilbao, ou máis recentemente Coruña. Teremos este pleno unha moción para solicitar paradas de bus nocturnas antiacoso, aunque quero dicir que a mí non me gusta esta denominación, así, cando falamos da rolda de prensa, é un término que en sí que non me gusta empregar, que isto abundaría na seguridade das mulleres, non? Estas paradas a demandas ou intermedias, así se denominan esta iniciativa levada a cabo noutras cidades, trátase de fixar en horario nocturno, paradas a demanda dentro da ruta oficial dos distintos autobuses, non? Iso permitiría ás mulleres, estudiantes, no momento en que se están a chegar ao seu domicilio, dicirlle ao condutor, páreme aquí na parada máis próxima á súa casa, non? Obviamente é unha ferramenta de prevención. Nos queremos que con isto é unha medida de prevención, é unha medida que ademais non tería custo ningún, é un exemplo
outros exemplos de distintos municipios pois mostran interese pois nesta forma de prever, pois as agresións sexistas son numerosos. Santiago pois sorte non é así, non? Hai poucos casos. Entón pois creemos pois que isto pois poderíamos pois estendelo pois no noso municipio. O facemos pois que se faga aquí tanto a través do Concello pois que se estudie esta iniciativa de implantar estas paradas a demanda nos traxectos nocturnos. Sabemos que no mes de setembro, outubro, pois a partir das 7, 8 da tarde xa é noite, son moitos as mulleres que os seus postos de traballo, as estudantes pois que utilizan o autobús, pois serían de xeito pois leválo máis seguro. E tamén pois así falando pois antes que a compañeira María Corral tamén ten razón, igual que nós decimos aquí listar a Xunta directamente a posta en funcionamento, pois tamén pois que estudie a implantación, porque tamén se pode implantar pois esta medida dentro do transporte metropolitano, porque moita xente de municipios limítrofes, Teo, Ames, Oroso, empregan as distintas liñas pois para vir a traballar e estudar aquí, non? Pois do mesmo xeito que o goberno municipal pois o estudie, pois o mesmo tamén para a Xunta. Si, pois, nada máis. O gallá, pois, esta que moción saia adiante, me sorprendería, pois, que non fora, pois, favorable, pois, con todos, porque non é de ningún xeito, pois, nada que teña ningún custo, pois, é poñerse, pois, esta iniciativa igual que se está facendo en outros concellos, incluso pois en outras cidades europeas de maior ou menor tamaño, aí non importa. Desgraciadamente os horarios das distintas agresións son a todas horas, e aí non importa se é un municipio grande, se é unha cidade de maior ou menor tamaño, non? Nada máis e moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Goretti. Sí. Este é un problema complexo que poderíamos dedicarlle un pleno único a falar disto, e igual era bo facelo, en vez de estar 8 horas falando sobre moitas cousas, pois dedicar un tema con calma, non? Aquí hai varios temas que se cruzan. Por ir comezando, e non me é fácil tamén falar neste tema, agora vou dicir como María, non é fácil porque claro, é que nos movemos nunha sensación agridoce. Por un lado pensamos, ten que prevalecer a seguranza, o medo é libre, e hai moitas mulleres que teñen medo e estamos moi afeitas a vivir con medo. Está claro que non é o mesmo sair á rúa, vir á rúa, poder vivir de noite e de día sendo home e sendo muller. Está claro que hai unha diferenza grande e está claro que as institucións teñen unha responsabilidade. Pero está claro que medidas como estas van por unha liña de facernos menos libres. Ao final somos menos libres, e esa é a sensación que ten se preguntades en lugares e en cidades onde tamén se puxeron e se implantaron estas situacións. Claro, ao final a sensación é, claro, precisamos que nos leven até a casa, até a porta da casa, é unha cuestión, somos menos libres, e está todo enfocado desde o punto de vista da víctima e non dos posibles agresores, está todo enfocado desde esa circunstancia, non? Por outro lado, estamos nunha cidade onde non hai buses nocturnos. Cando isto se implanta na inmensa maioría das cidades, miradeo, estáse pensando para aqueles traxectos que son a partir das 11 da noite até 6 da mañá. Ese é o traxecto, esa non é a situación que hai aquí. Non hai eses autobuses de madrugada, non hai eses autobuses de noite. Claro, non parece, eu creo que está pensado para outras realidades. Unha cuestión é ir por un tema de que poida haber, pois, eso, cidades que estean ben iluminadas, que dean sensación de seguranza, e outra cuestión distinta é enfocar todo pois desde a perspectiva xustamente de que as mulleres neste caso son as vítimas, e crear esta situación de, parece que, culpabilidade, non? Eu creo que é unha sensación, claro, o problema máis grave que teñen as mulleres ao final poden ter moitísimo máis problemas no portal da súa casa e mesmo dentro da súa casa que o mellor no traxecto. Hai que examinar ben onde poden estar eses problemas. Entón, eu creo que non vai na liña, nunha liña, si desde logo estamos avanzando en violencia de xénero, non se presentaría unha moción como esta. Unha moción como esta significa que estamos retrocedendo, e entón facemos fórmulas, presentamos cuestións que teñen que ver con, claro, é como cando necesitamos as casas de acollida, necesitamos unha protección, e agora fixemos a sensación de culpa que pode ter unha muller que decida non parar na parada xustamente en que eu xa sei, insisto que estou dicindo que non estou falando, e sei que non é fácil, non estou
poñendo. Eu xa sei que non é, e coñezo perfectamente moitas mulleres, e mulleres, sobre todo, estades facendo referencia non a mulleres novas que viven con moito medo, e por iso digo, insisto, que entendo, pero eu quero tamén que o debate vaya por unha liña importante que é de filosofía. Si camiñásemos por un bo sitio, nunca habería unha proposta como esta en riba da mesa, porque non ten sentido que haxa paradas antiacoso e si traballar justamente para que non haxa acosadores. O que nos temos é que fixar justamente nos agresores e que haxa tolerancia cero con eles, e en vez diso facemos justamente, propoñemos unha situación de medo. Fixádevos en canto se aprobou isto, que sei que se aprobou na Coruña, que se aprobou en Vigo, que se aprobou noutros sitios, e fixéronse distintas entrevistas ás mulleres a ver que lle parecía, e hai unha sensación xeral. Ben, parece que estou máis segura, que a miña filla está máis segura, que a miña sobrinha está máis segura, que tal, pero a continuación di, nótase que somos menos libres, cada vez temos máis medo. Existe unha sensación de que, justamente, non estamos nun enfoque que, insisto, aparte de que eu creo, a min, que o Goberno Municipal estude esta iniciativa, vale. O caso é que estudar nos traxectos nocturnos, claro, eu insisto, aquí non hai buses nocturnos, isto non hai, claro, aquí, que facemos isto? Ás 5 da tarde, ás 7 da tarde, ás 6 da tarde, porque de tal? Eu entendo que non ten moito sentido, pero xa digo, tampouco é que nos opoñamos, non hai, é simplemente unha cuestión de que entendemos que non é o camiño máis adecuado polo que habería que ir para combater a violencia de xénero. E pido tamén, porque vexo esas caras de escepticismo, que eu o fago desde a reflexión profunda e entendo desde o respeto do que propoñedes, pero pido tamén que entendades que hai maneiras de velo tamén diferentes, porque hai unhas posicións onde consideran dentro do feminismo que debemos de ter moitísima máis importancia ter esa tolerancia cero a respecto dos agresores e culpabilizar menos as mulleres. E ese é un tema que enlaza perfectamente co que estades a propoñer, non? Xa digo, a min tráeme moitísimos problemas esta proposta que facedes, porque creo que significa que estamos un paso atrás. Ese é o problema. Correcto. Quedache un minuto para a segunda quenda. Xa non vos estou avisado que o CO2 é tan alto que estou narcotizado. María. Sí, grazas. Eu tamén teño o corazón partido. Vamos a ver. Falei antes con Gonzalo para que quede claro antes de facer a miña intervención, que será moi breve, pero parecíame que se falamos de estudiar a iniciativa de implantar algo, parecíame que era xusto pedir yo mesmo ás dúas administracións, porque seguro que a Xunta de entrar a poñer en funcionamento é demasiado. Entón, se se pode cambiar e nos movemos nesta... Sí, podese facer. Bueno, vamos a ver. Claro, como idea, a min pareceme que non hai inconvinte en apoiálo. O mellor, facer o estudo non está mal por varias cuestións, non? Porque é que o mellor non coñecemos a realidade da nosa cidade, efectivamente non temos buses nocturnos, a propia estructura, as condicións do noso contrato de transporte. Penso que non é mala idea, siquera para as mulleres que saben que en algúns lugares existe esta posibilidade, pois que a propia empresa de transporte público nos diga, pois mira, non é operativo ou non. A min como iniciativa de estudiar a viabilidade ou que nos conten cales serían os inconvenientes ou cales serían as ventaxas, a min pareceme ben. En relación a que sexa unha medida que nos coloca como víctimas, iso é o que veño opinando eu de todas as demais. Todas as medidas nos colocan como víctima, menos un minuto de silencio, a ver cando se vexa, ve que se fai un minuto de silencio por un home. Claro, é que todas as medidas que se tomen nos van a colocar como víctimas. É obvio que isto pode que non resolva nada, pero bueno, a lo menos saber que dificultades pode haber, que implicacións pode ter para o Concello, e simplemente non estamos pedindo nada que sexa máis alá diso, e como mellor a propia estructura, nós igual non estamos en condicións de poder decir que é como outra cidade, pois como pode ser Vigo ou como pode ser outra, igual a propia estructura da cidade pois non nos lo permite, ou as mesmas paradas de autobús están situadas en zonas que non favorecen, pero ao mellor hai algunhas zonas en que sí, ou hai algúns momentos en que sí. Entón, bueno, eu penso que non estamos en condicións de aseguralo así rotundamente, igual a empresa de transporte que non lo conte, o mesmo que a da Xunta de Galicia, non? Máis nada, gracias. Gracias a ti. Marta. Sí, boa tarde de novo. Ben, pois en relación a esta moción do Grupo Socialista,
O grupo de Compostela Aberta tamén que quixera facer dous tipos de consideracións distintas. Unha, máis en relación a aspectos ou a requerimentos materiais que xa se mencionaron aquí tamén no caso da intervención da señora Goretti, cando falamos de un bus nocturno, efectivamente, unha moción tipo desta natureza como a que presentou o Partido Socialista, pois non ten moito encaixe real, porque aquí non temos un bus nocturno, un bus que está pensado por esas altas horas da noite. Polo tanto, eu creo que cando se presenta isto non se está pensando de maneira específica no noso municipio. Pero eu creo que máis importante e tamén máis complexo é a segunda parte e as consideracións que quería traer aquí, que tal vez excedan efectivamente o tempo que está estipulado nas nosas mocións. E ten que ver máis con unha reflexión de fondo, unha reflexión dende a perspectiva feminista sobre que tipo de valoración podemos facer, que mensaxe envía este tipo de moción, que nos está dicindo respecto ao uso do espacio público por parte das mulleres esta recomendación ou esta decisión. Dende o noso punto de vista, esta moción envía unha mensaxe un tanto inquietante e certamente regresiva respecto ao que se decía antes, respecto aos dereitos das mulleres e respecto á nosa autonomía, respecto á liberdade. Esta moción, de alguna maneira, pois reforza, incide na cultura do medo, porque intercambia, hai unha especie de intercambio entre seguridade por restricción da liberdade. Somos conscientes de que moitos municipios están iniciando a aplicación destas medidas, e non teño ninguna dúbida que a intencionalidade do Grupo Socialista aquí ou noutros municipios con esta moción, pois precisamente levar a cabo unha medida para, en este sentido, para garantir maior seguridade das mulleres. Pero eu poño en dúbida que isto o garanta, e ademais a aceptación destas paradas intermedias, destas paradas antiacoso, en realidade o que fan é que as mulleres de maneira automática creen accións de adaptación e naturalicen comportamentos para incorporar esa cultura do medo ao feito de moverse polo municipio, de moverse polas rúas. E unha das partes da moción que en ese sentido me parece que temos que reflexionar críticamente é cando efectivamente se propón que a persoa que conduce un autobús poda ser avisada por unha muller dende a parte dianteira para que poda baixar antes, e di, para poder, literalmente dice, para poder camiñar o menor tempo posible soas. É unha frase que me preocupa, non? Poder camiñar o menor tempo posible soas. Por que as mulleres non podemos camiñar soas? Non haberá outras medidas que podamos pensar ou implementar en materia de política pública para isto? Tamén di a moción, permitir reducir o tramo que a muller ten que percorrer soa de noite, dende que baixa do autobús ata o seu domicilio ou lugar ao que se dirixe. Ben, novamente, se insiste en restringir, en apartar as mulleres do espacio público que se concibe como un espacio de potencial violencia ou de agresión para as mulleres. A mensaxe desta moción, polo tanto, eu creo que é preocupante, como dicía ao principio, que as mulleres non debemos andar soas polas rúas porque podemos ser agredidas, porque podemos ser acosadas sexualmente. A mensaxe é que as institucións, para velar por a seguridade das mulleres, debemos facer políticas que restrinxan os nosos movimentos, reitero, e a nosa autonomía. Cal sería o seguinte paso? Recomendamos non sair de noite ás mulleres, permanecer solamente en sitios pechados, levar a cabo un servicio de taxi antiacoso porta a porta. Ben, eu creo que non podemos promover a cultura do medo porque ten consecuencias sobre a maneira tamén de habitar e pensar a cidade para as mulleres, porque reforza estereotipos como non transitar por determinados lugares, non usar determinado tipo de roupa, non ir de noite a non ser que vayamos acompañados. Baixo este esquema de responsabilidade indirecta, baixo este esquema hai unha certa responsabilidade indirecta a que se acontece unha agresión e unha muller non decidiu acollerse ao servizo de parada a demanda, e se pasa algo pode haber unha responsabilidade indirecta por parte da opinión pública ou por parte de outras persoas que pensen que isto lle aconteceu porque non solicitou este servicio. En ese sentido, creo que non é boa idea implementar políticas que, aínda que sexan ben intencionadas, estou segura de que así o foron, limiten a nosa liberdade nos espacios públicos,
contribúan a reforzar o medo. En contraposición, e para construir en positivo, creo que deberíamos intentar traballar entre todos e todas en pensar en políticas para empoderar máis as mulleres, para crear máis confianza e empatía coas mulleres, políticas públicas de fortalecemento da seguridade a partir da apropiación dos espacios, de apropiarnos dos espacios públicos, da reacción colectiva de rexeitamento ante as agresións machistas e contribuir á eliminación da vitimización das mulleres. Traballemos mellor para habitar a cidade a hora desexada, a hora que queiramos habitala e na compañía desexada. Limitar os tránsitos, limitar as mobilidades nocturnas pode que nos faga máis seguras, pero sen dúbida creo que tamén nos fai, como decían antes, menos libres. Por lo tanto, en ese sentido, nos temos dúbidas respecto a esta aplicación, pero podemos valorar tal vez o estudo de que en determinadas zonas a futuro pudese ser necesario, pero non vemos que esta medida contribúa, como decíamos antes, de maneira positiva a levar a cabo políticas públicas de xénero que emancipen as mulleres. Grazas. Marta Lois, acabaches o tempo da primeira quenda e da segunda quenda. E logo podes, se queres fixar o... No, da segunda exacta, 2 minutos. Posición de voto, pero segunda quenda, Gonzalo. Sí. Pois, cando presentamos esta moción, pois realmente consideramos pois que non iba a ter tanto xeito pois en sí de debate, porque obviamente sí que estamos de acordo con Goretti e máis con Marta Lois, pois certas cousas sí que é outro tipo de argumentación, é outro tipo de debate que mellor nos levaría pois toda unha tarde, todo un día, non? Desgraciadamente aquí todos os plenos temos que ter un minuto de silencio, desgraciadamente todas as semanas temos que estar na Praza do Obradoiro tamén outro minuto de silencio e o Gallá non tivéramos que presentar estos. Según a argumentación que estades dando, eu non sei se é porque a iniciativa tomou o Grupo Municipal Socialista, neste caso, pois parece, porque realmente o que decimos, o Gallá non tivéramos que presentar isto, pero desgraciadamente, tal como está acontecendo no noso país, en Galicia, pois están ocurrindo cousas. É un xeito pois de ter unha ferramenta aí, máis que nada, para que o Gallá non se tivera que empregar, que o mellor non fai falla, non? Por iso aí presentar pois que se estudiara, que hai certas zonas que o mellor sí, certas zonas que o autobús vai ao rural, non ten que ver o horario, o dixen antes, desgraciadamente as agresións sexuais se cometen a todas horas, os acosos se cometen plena luz do día, na noite, e realmente pois dá igual, non? Gostaríame facer tamén unha reflexión, porque estamos aquí a falar de victimizar en sí a muller, para que non se cause ou focalice, neste caso, na muller, nembargantes, estamos envolvendo a nosa cidade en negro. Eso é verdade. A campaña que se fai, que tamén funcionou de aquí, se trasladou a todos os municipios de España, estamos envolvendo a cidade en sí, a muller, en negro. Por certo, se queda moi ben a camiseta hoxe, María, a verdade que sí. Entonces, por un xeito estamos rexeitando en sí esta ferramenta para que non ten nada de particular, e por outro lado, pois a verdade que quedamos pero moi sorprendidos, é unha mágoa pois que isto que en sí pensábamos que iba a ser obxecto de ningún tipo de debate, pois obviamente pois non poidera salir adiante pois esta moción co voto de todos, non? E volvo a decir, me gustaría que isto non o tuveramos que presentar, porque o Gallá non houbera ningún tipo de violencia, ningún tipo de acoso, pero desgraciadamente eso non está a acontecer. Nada máis, e moitas grazas. A ver, brevemente, pero sí, Seino, por un lado, dúas cosas. A ver, pareceme mal que digas iso de que polo que presenta o PSOE, porque eu xa empecé dicindo que me resultaba moi difícil isto, pero pode haber diferentes puntos de vista do que podemos facer para combater a violencia de xénero, e creo que hai que aceptalo. Eu fago desde o respeto de que vos o facedes con toda a vontade. Para min ten algunhas cuestións que, xa digo, eu por facilitar a nosa posición vai ser de abstención, para facilitar que se poida facer, pero a min gustaría ver desde logo que isto tivese un contraste co movimento feminista e con que pensa
pensan as mulleres, desde logo, de Santiago que traballan máis con isto. E eu, digo, xa fixen algún contraste e sei que hai esa opción, que hai esa ambivalencia. Podes prevalecer un elemento de seguranza, pero hai unha sensación tamén de perda de liberdade clara. Entón, eu digo, polo menos habería unha primeira parte que sería esa. Non ten nada que ver con quen a presenta, non ten nada que ver con iso, porque, oxalá, eu sei que se fai desde a vontade, pero hai distintas maneiras de entender e hai algo na moción que leva un pouco a culpabilización das mulleres, e eu creo que ese non é un bon camiño, e creo que hai que respetar, non creo porque o presente ti daría igual que o presentase Marta Lois, podíamos pensar distinto. Hai en cuestións relacionadas en que podemos ver distintas cal pode ser a fórmula. Eu sobre esta teño dúbidas, particularmente, teño dúbidas a respecto de si é efectiva ou non. María. Bueno, eu aquí é que agora pois estou máis espiritual. É certo, a campaña de Compostela en Negro, por exemplo, que a mí me parece maravillosa, e gusta moitísimo, eu cando a vexo poñome triste porque vexo luto. Pero, é unha cousa miña, pero tamén é verdad. Todas as medidas, como digo, eu sinto sempre que todas as medidas nos victimizan un pouco. E, de feito, o que menos me gusta de todo eso. Ata fai nada, tive unha proxección na cidade, o mapa do medo, en Santiago. O mapa do medo. Entón é que non podías ir a tal bar porque ali che dicía un piropo, unha grosería. No outro tocabanche non sei onde. Claro, o mapa do medo. E isto tivo unha proxección na cidade increíble. Claro, máis victimista e máis medo que iso non hai, o mapa do medo. Entón, nesto o que decíamos, non é unha cuestión de totum, non é unha cuestión de eso, trasladar que estudien a posibilidade, se existe, se é viable, se non, é que estamos falando, aparte de mulleres, de transporte público, que o mellor non estamos adiantando, é que o mellor a propia estructura non o permite ou non non beneficia, non? Pero, bueno, é unha cousa máis. Para min é un algo máis práctico, non? Nos vamos a apoiala. Máis nada, gracias. Marta. Un minuto para fixar a posición. Moi brevemente, e en coherencia coa argumentación, o Grupo de Compostela Aberta vai xa ter, con independencia, que podemos ser conscientes que despois haxa que explorar esas vías. Dito eso, non comparto con Gonzalo Muiños que diga que a medida a custo cero é mellor para implementala, porque precisamente antes dixo que en materia de seguridade non había orzamentos, e en materia de violencia machista hai custe cero e é un argumento bo. Por tanto, eu creo que eso e o comentario coa compañeira Roza sobre a camiseta, creo que foron desafortunados. Nada máis. Grazas. Fixaste exposición de voto? Perfecto. Pasamos logo a votar, señor secretario. Votos a favor desta moción de PSDG-PSOE sobre Parada Santiacoso. Votos a favor. PSOE, PP. Votos en contra. Ningún. Abstencións. BNG Compostela Aberta quedaría aprobada. E pasaríamos a última das mocións do día, que é unha moción para condenar a violencia e defender os dereitos humanos en Nicaragua. Foi unha emenda de sustitución presentada polo BNG en xunta de portavoces e aceptada por Compostela Aberta. E, polo tanto, Concha, toca che defender. Bueno, moi boa tarde. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame comenzar agradecendo as palabras precisas, emotivas e urxentes de Tamara Morales, unha nica galega que chegou hoxe ao Pleno de Santiago de Compostela. Tamén me gustaría agradecerlle á coordinadora galega de ONGDs que achegou a caravana de Nicaragua aos concellos galegos e a outras institucións galegas como o Parlamento Galego, e que con esa caravana chegara a voz de Fidel Narváez, Jéssica Cisneros e Tamara Morales para que escoitásemos e coñecésemos sin intermediarios e sin interferencias a escalada de violencia e represión que sufre o pobo nicaragüense desde o 18 de abril, como ben relatou aquí Tamara Morales. O 2 de xullo, o alcalde e eu mesma recibimos e escoitamos a esta caravana nica e puxémonos a súa disposición para presentar unha moción a este pleno que tentamos que fose conxunta. Unha moción que tiña por obxectivo, como xe escoitasteis, pedir xusticia, democracia... Un momentiño, vamos a parar. Logo se queredes... E volvemos a empezar, Concha. Que está, non sei que discrepancia había con Secretaría. Entonces... No, vamos a ver, que non fixemos na anterior moción de común acordo, o sea, que él cambiaba pedir a ambas administracións o estudo da posta en funcionamento. Falámolo en alto, eu pedí ao secretario, o secretario fixo un xesto. Este xesto non é non, este é un xesto.
Pregunto, e dime, non, é que isto había que presentarlo antes. Pero esta transaccionada en Vox, non? Vamos a ver. Vamos a ver, non se trata, non teño problema, vamos a ver. Se está discutindo unha moción e se pregunta, se pode, pero a emenda hai que formularla, hai que presentarla, hai que verbalizarla. Se non a xente, como a vota? Bueno, pero vostede pode dar o botonciño e dicir, non... Pero se non é é que non é cuestión do secretario. É cuestión dos ponentes e, claro, do secretario... Non vamos a entrar en diálogo co señor secretario, non. Pero se a presidencia... É dicir, non teño ningún inconveniente. Se a presidencia o considera, pois... Creo, alcalde, que hai un texto que iguala o requerimento a Xunta e ao Ministerio. Está de acordo o señor Mucho por a nosa concelleira en cocal e recoller ese texto. Que el punto 1 es igual, el punto 2 igual al punto 1, pero a Xunta de Galicia. Por mí non hai problema, políticamente. O resto da corporación está de acordo con el voto total? Pois, por favor, pase o que quere aprobar. Pase, pa aquí? Non, pero logo, ahora... Vamos a seguir con esta moción. Concha, volve a empezar. Volvo a empezar e dame ocasión de agradecer por segunda vez as palabras precisas, emotivas e urxentes de Tamara Morales, unha nica galega. E tamén agradecer ya a coordinadora galega do NGADES que chegou a acabar a caravana de Nicaragua aos concellos galegos e outras institucións galegas como o Parlamento galego. E con esa caravana viña a voz de Fidel Narváez, Jéssica Cisneros e a mesma Tamara Morales para que escoitásemos e coñecésemos sin intermediarios e sin interferencias a escalada de violencia e represión que sofre o pobo nicaragüense desde o 18 de abril, como moi ben aquí nos relatou Tamara. O 2 de xullo, o alcalde e eu mesma recibimos e escoitamos a caravana nicaragüense e puxémonos á súa disposición para presentar unha moción neste pleno, que tentamos que fose unha moción conxunta, unha moción que, como escoitades, ten por obxectivo pedir xusticia, democracia e auxilio diante da situación de terror que vive o pobo nica nos últimos 3 meses. Hoxe aceptamos a emenda de sustitución do BNG logo de falar coas persoas e organizacións propoñentes para que esta moción teña un maior número de apoios neste pleno, que será o primeiro en abordar e aprobar unha moción como esta. Sentimos a escalada de violencia e represión sobre o pobo nica como un desgarro, como un aguaceiro de llanto, en palabras de Gioconda Belli, ou sentímolo coas veas abertas, en palabras de Galeano antes, e estes días en boca de Boaventura de Sousa Santos. Porque formamos parte da xeración que nos anos 80 e 90 coñecimos Nicaragua e apoiamos e aprendimos coa revolución sandinista. Alí en Zapatera, Mombacho, Ametepe, San Juan do Sur, Masaya, León, Estelí ou Malagua, fixémonos cun capital de experiencia político e afectivo, porque a revolución sandinista significaba participación popular, reforma agraria, campañas de alfabetización e educación sexual, lei de saúde pública e lei do aborto, algo sin precedentes e sin comparación en Centroamérica nos anos 80 e 90. Como escribe estes días Gioconda Belli, que terrible pensar aquel 19 de xullo de 1979, fai 39 anos, donde pensábamos que para sempre tiñamos abolido a tiranía en Nicaragua. Como decía Tamara, hoxe non queda nada de Ortega, do Ortega, comandante sandinista ao frente dunha revolución social e popular. Ver como quedou a igrexa que deu refuxo aos estudiantes da UNAM, toda rafagada e con 2 mozos asesinados por manifestarse fronte á catástrofe ambiental da reserva Indomaíz e a reforma do sistema de seguridade social. Ou ver onte como entran milleiros de paramilitares en Masaya e a deixan destrozadas e abatidos 5 manifestantes é moi duro de asimilar. Como Pepe Mújica, sinto que algo que foi un soño se desvía e cae na autocracia e entendo que quen foron revolucionarios perderon o sentido e que na vida hai momentos nos que hai que decir me voi, dixo Mújica. Aquí tamén lle queremos decir a Ortega que ten que parar esta escalada de violencia. E por iso damos voz e sumámonos a quen denuncia a represión que sigue en Nicaragua e solicitamos o cese da violencia e a garantía e protección dos dereitos humanos da poboación nica, que se busque unha saída pacífica, xusta e democrática a esta crise. Gracias, Concha. Rubén. Sí, moitas gracias, señor alcalde.
Bueno, eu vou ser breve polas horas que son, pero quixera comezar por unha cousa, non? Por agradecer, neste caso, o grupo de Compostela Aberta e tamén o grupo do Partido Socialista por ter a ben esta emenda que é a primeira emenda a totalidade que se aproba a unha moción, non? Esa emenda a totalidade ten unha razón de ser, non? E é que certamente o texto plantexado inicialmente polo grupo de Compostela Aberta a proposta da propia marcha da Coordinadora Galega do Negués para o Bloque Nacionalista Galego tiña algún problema, non? Tiña algún problema porque certamente este é un tema como mínimo complexo e onde eu, sinceramente, posiblemente igual hai grandes especialistas en Nicaragua nesta corporación. Eu que sigo bastante a política en América Latina non me considero un absoluto especialista, leo bastante do que acontece en Nicaragua e estou seguro que me siguen a faltar moitas claves do que acontece nese país. En calquera caso, como comentaba Concha, para moitas persoas o que pasou tal día como hoxe de 39 anos non foi simplemente a derrota dunha ditadura latinoamericana, sino que foi a apertura dunha esperanza que iba máis alá de América Latina, non? Iso non xustifica todo, nin nos entendemos que o que se está a facer en Nicaragua nestes momentos sexa desde logo aceptable en moitísimos termos. Por ese motivo, nós o que intentamos foi simplificar esta moción e intentar buscar un mínimo común denominador. Ese mínimo común denominador, denunciar e condenar todas as violencias que se están vivindo hoxe en Nicaragua e, por outra banda, demandar unha solución dialogada, pacífica a este conflito que, por desgraza, xa se ten levado por diante a máis de 300 vítimas mortais. Eu quero dicir, con respecto ao texto original, que se facían unha serie de mencións ou unha serie de organismos e institucións desde o noso punto de vista, cando menos discutibles. Quero dicir, a Comisión Interamericana de Dereitos Humanos, seguramente, como saberán, é unha institución, para empezar, con sede en Washington, e eu creo que iso en sí mesmo tamén un pouco gráfico, e tremendamente cuestionada por moitísimos estados de América de cores políticas moi diferentes, desde Ecuador a Bolivia, pero pasando por Chile, por Brasil, por Argentina ou máis recentemente incluso por México ou Ecuador. Entón, nese sentido, en base a informes e a parámetros desa Comisión Interamericana de Dereitos Humanos, poderíamos facer hoxe aquí xuicios de valor e traer tamén resolucións e mocións sobre moitos outros países de América Latina nos que seguramente non estaríamos de acordo. Por lo tanto, eu agradezo o esforzo por buscar o mínimo común denominador por parte das persoas que hoxe nos acompañaron de Nicaragua, tamén nos fixeron facer saber que o que lles interesaban era ter o máximo respaldo posible, e eu creo que a emenda que plantexamos e que se aceptou recolle o fundamental, e o fundamental é a condena á violencia e a búsqueda dunha saída pacífica, democrática e xusta. Paco. Grazas, señor alcalde. Bueno, o certo é que dende a memoria que temos no Partido Socialista do que significou o movimento sandinista nos anos 60 e 70 na loita contra a dictadura da familia Somoza, e a partir do 79, cando a Revolución Sandinista triunfa e o Frente Sandinista de Liberación Nacional comeza as transformacións sociais en Nicaragua, cunha reforma agraria integral, ca nacionalización dos recursos naturais, co impulso da Cruzada Nacional de Alfabetización, que reduxo o analfabetismo do 53 ao 12%, co impulso de campañas de saúde, de limpeza, de educación para todos, de acceso á universidade de todos os sectores e creación de condicións para o desenvolvemento da infancia, da xuventude, das mulleres, dos campesinos e dos traballadores. Dende ese recordo e dende esa lembranza é o que, dende logo, doe máis precisamente un grupo de esquerdas, e nós non podemos facer outra cousa que referencia a resolución do Parlamento Europeo do 31 de maio de 2018 sobre a situación de Nicaragua,
na que di que considerando que, segundo algunhas informacións, ao menos 84 persoas teñen sido asesinadas, máis de 860 resultado feridas e máis de 400 detidas como consecuencia das protestas dirixidas por estudiantes pacíficos que comenzaron o 18 de abril de 2018 para opoñerse á reforma da Seguridade Social anunciada polo presidente Daniel Ortega. Considerando que o elevado número de víctimas evidencia a brutal represión exercida polas autoridades estatais, velando os principios de necesidade e de proporcionalidade que exixe o dereito internacional, considerando que os medios de comunicación que cubrían as protestas foron cerrados arbitrariamente polo goberno e que os periodistas que expresaron algún tipo de oposición foron intimidados e detidos, considerando que dende 2007 o señor Ortega ten sido elexido presidente en 3 ocasións consecutivas, a pesar de que a Constitución de Nicaragua prohibía a reelección consecutiva. Por todas esas consideracións, o Parlamento Europeo pide ás autoridades nicaragüenses que poñan fin a todos os actos de violencia cometidos contra as persoas por exercer o dereito á liberdade de expresión e o dereito de reunión. Pide do mesmo xeito aos manifestantes e as organizacións da sociedade civil que están á fronte das protestas que se absteñan de recurrir á violencia durante o exercicio dos seus dereitos. Insta as autoridades nicaragüenses a que poñan en liberdade a todas as persoas detidas arbitrariamente, que abonen compensacións a todos os membros das familias afectadas e que ofrezcan garantías de que non serán perseguidas penalmente. Insta as autoridades do Estado a que se absteñan de facer declaracións públicas que estigmaticen os manifestantes, os defensores dos dereitos humanos e os periodistas, e de utilizar os medios de comunicación públicos para o desenvolvemento de campañas públicas que poden incitar a violencia. Polo tanto, en coherencia coa declaración do Parlamento Europeo do 31 de maio de 2018, nos imos votar a favor desta moción de Compostela Verde. Gracias, Paco. Alejandro. Gracias, alcalde, de nuevo. Bueno, como ustedes saben, como ya tengo repetido en alguna ocasión, en el Partido Popular nos repartimos el trabajo, los concejales nos dedicamos a los asuntos municipales y de las cuestiones internacionales tan dramáticas como esta se ocupan nuestros compañeros, los diputados nacionales, diputados que ponemos, por supuesto, a disposición de la comunidad nicaragüense en Galicia, ¿no? Ellos son los que tienen un conocimiento más exhaustivo de este drama y ellos son también los que tienen una mayor capacidad de respuesta. En el PP las decisiones sobre los asuntos internacionales pues las tomamos en el Congreso y en los ámbitos locales nos abstenemos. No nos abstenemos por indiferencia, sino que nos abstenemos precisamente para facilitar que esa cuestión sea trasladada a un órgano que, como digo, es el Congreso de los Diputados, donde las resoluciones pueden ser mucho más eficaces. En todo caso, si estuvieran aquí los miembros de la comunidad nicaragüense, ya les adelantaría que en el Congreso de los Diputados encontrarán en los compañeros del Partido Popular una solidaridad absoluta frente a tanta brutalidad y encontrarán además firmeza ante los desmanes de Ortega y de Murillo, de estos dos esperpentos de la izquierda, ¿no? Y la verdad, si tengo que decir para concluir, que me llama un poco la atención, la tolerancia o la lenidad o la suavidad de esta moción que hoy se ha traído aquí, porque no he podido leer en ella ni una sola condena al régimen de Ortega y de Murillo. Nada más, gracias. Concha, ¿algo que decir? Dúas cousiñas solo. Rubén, como ben sabes, a proposta inicial, como esta, que nos trasladamos á coordinadora, era da caravana nicaragüense e da coordinadora galega do NGADES. Obviamente non che sirve como exposición de motivos o que a Comisión Interamericana de Dereitos Humanos di ou que din os estados da Organización Americana de Estados ou o Senado de Uruguai ou o Parlamento Europeo. Non son experta, lóxicamente, en Nicaragua, pero sí podo facerche algunhas recomendacións de lectura destos últimos días. Boaventura de Sousa Santos, Las venas abiertas de Nicaragua, Gioconda Belli no seu Facebook todos estos días, Pepe Mújica, Antonte, os días previos, ou Federico Mayor Zaragoza hoxe. Tamén Un dolor llamado Nicaragua de Luis Suárez, solo deste último mes. Despois, respecto do que sempre planteas, Brunete, nada humano non é alleo e menos os dereitos humanos. E este Concello, no ano 2000,
con outros 400 concellos europeos, firmou unha Carta Europea de Salvagarda dos Dereitos Humanos desde as cidades, que algo nos compromete nestes temas e outros, por non falar de que somos a capital de Galiza e unha cidade con vocación universal de acollida, de refuxo e de dereitos. Rubén. Sí, non teño ganas de entrar a polemizar e menos a estas horas e despois de acadar aquí un consenso sobre isto, non? Home, de lecturas podíamos falar moitísimo, Concha, e de lecturas bueno, dixen que non vou entrar a polemizar e non vou entrar a polemizar. En calquera caso, imos votar favorablemente a moción polos motivos que dixen na primeira quenda. Paco, algo que engadir? Paco, Alejandro, pasamos a votar, señor secretario. Sí, votos a favor desta emenda de sustitución. Votos a favor? Compostela Berta, Benega, PSOE. Votos en contra? Ningún. Abstencións? PP. Quedaría aprobada. Pois nada, levantamos a sesión. Teñan unha boa noite.